Pois que tal? Moi bo día, benvidos a unha nova edición de Conversa, o foro que organiza a Cadena SER, o foro que pretende propor a análise, a reflexión sobre asuntos que marcan o presente e o futuro de cidades como a nosa. Imos a falar esta mañá de mobilidade, de concepto de cidade, pero antes, hoxe, 3 de maio, é o Día da Liberdade de Expresión, e nun momento no que se abriu en España e tamén en Galicia o debate sobre a necesaria rexeneración democrática despois desa reflexión aberta polo presidente do goberno ante o perigo que supón para un sistema democrático como o noso a desinformación, os bulos, as fake news, frente aos perigos que supoñen a desinformación, os bulos, as fake news, o mellor antídoto contra a desinformación, eu sempre digo que o rigor, a honestidade e a veracidade. E aí é onde sempre van a topar aos medios de comunicación, e neste caso a Cadena SER, os profesionais, os xornalistas que traballamos na Cadena SER. E desa necesidade de promover debates serios, rigurosos e útiles para o cidadán, nacen formatos como este Conversa, este foro de reflexión e análise da Cadena SER, no que, como vos decía, hoxe imos a falar de dous asuntos que son fundamentais para o presente e o futuro da nosa cidade, como son a mobilidade e o modelo de cidade. Temos preparadas dúas mesas moi interesantes para abordar estas dúas cuestións e queremos comezar esta mañá de análise, de debate, de conversa coa alcaldesa da cidade con Goretti San Martín, a que convido a que nos acompañe tamén esta mañá. Alcaldesa, que tal? Moi bo día. Pois moi bo día. Que tal, alcaldesa? Moitísimas gracias por estar connosco esta mañá aquí na Cadena SER, na que, como decía, queremos falar da mobilidade de Santiago e tamén do modelo de cidade no que están a traballar, pero antes quería facer eu esta reflexión porque é 3 de maio, é un día importante para unha sociedade democrática como a nosa e tamén para esta profesión, para o xornalismo, e máis nunha semana como esta, na que vimos de vivir ese momento de reflexión impulsado polo presidente do goberno. Di Pedro Sánchez que é necesario impulsar unha rexeneración democrática no noso país. Entendo que comparte esa idea do presidente. Por onde cree que debería de ir esa rexeneración democrática neste momento no que non só a democracia española, sino as democracias de todo o mundo están sendo postas en risco pola desinformación, polos bulos, polas fake news? A ver, eu, en primeiro lugar, creo que sempre é bo en calquera sistema pararse e reflexionar, pararse e dicir que está pasando, que está acontecendo e por que non estas moitas veces non que chegamos a situacións absolutamente surrealistas, non, de denuncias que son falsas, datos que son falsas, informacións que non son rigorosas. Entón, eu creo que é bo pararse e chegar a conclusións que sexan conxuntas o máis partilladas posibles. E nese sentido, eu creo que o único, coincido non co que ti comentabas anteriormente, eu creo que o único que vale é que haxa informacións realmente rigorosas e contrastadas, críticas, serias, que se conte coas persoas que teñen a información real e que se dean datos obxectivos, que non se xogue. E eu creo que niso ten que haber, primeiro, un compromiso pola parte profesional dos medios de comunicación, pero tamén un compromiso da xente que emite opinión, a xente que emite opinión públicamente e, sobre todo, a xente que pertence ás diferentes organizacións políticas para non deixarse levar por cuestións que ás veces son fáciles, pero que caen na demagoxia, que caen no populismo, que caen nesa simplemente descualificación pola descualificación. Eu creo que realmente sen un compromiso serio por parte do conxunto das forzas políticas, ou polo menos da inmensa maioría delas, vai ser difícil de abordar, porque sí que creo que desde os medios de comunicación e desde logo na SER que se fan realmente un traballo que é rigoroso, que é crítico, pero moitas veces a xente acaba tendo informacións totalmente falsas que o único que fan é prexudicar o que é a vida e crean ademais unha alarma e unha crispación que ninguén quere. Ante os bulos, a desinformación, o mellor antídoto sempre esa información rigurosa e honesta, alcaldesa, e foros como este Conversa que hoxe propoñemos aquí na Cadena SER e no que pretendemos pôr sobre a mesa cuestións que son importantes. Hoxe, cando viña para aquí, para o hotel, viña nun taxi e precisamente
precisamente o taxista que estaba escoitando precisamente a Cadena SER, me decía que lle parecía moi interesante os asuntos dos que imos a falar esta mañá, a mobilidade na cidade e o modelo de cidade. Non podemos falar de mobilidade sin falar do que ten pasado nas últimas horas, a alcaldesa, esa reunión que mantiveron coa Xunta de Galicia, cos novos conselleiros de Sanidade e de Planificación das Infraestructuras, e dese principio de acordo que permite desatascar e buscar unha solución aos problemas de aparcamento no entorno do Hospital Clínico. En principio, vais a construir ese novo parking. Nós o que queríamos como Concello de Santiago era que houvese un compromiso xunto coa Xunta de Galicia de colaboración, máis que fose un compromiso que fose máis alá da construcción dun parking. Entendíamos que o que hai que facer é darlle unha volta a unha reordenación conxunta a unha serie de espazos onde hai que ter en conta pois, os accesos que hai que facer, a mobilidade e que en toda a contorna se faga pois unha proposta importante de novo modelo tamén de cidade, de mobilidade en toda esa contorna. Eu creo que, bueno, ese foi o paradigma en que nos movemos, esas foron as cuestións en que estivemos de acordo e, por tanto, vaise desatascar cunha proposta de acordo marco que nas próximas semanas teremos e tamén anunciaremos públicamente, pero tendo en conta, insisto, que actuar no conxunto, tamén nos accesos, tamén no que é un novo modelo urbano arredor justamente de toda a contorna do Chus, pero poñendo especial énfase en que é necesario, sí, esa construcción dese aparcadoiro. Ao final é a proposta que facía o Concello de Santiago que vai a sair adiante. Bueno, a que non lle valía a Xunta aí uns meses, agora sí. A proposta ten cuestións que defendía a propia Xunta e cuestións que defendía o propio Concello. Eu creo que cando hai un acordo todo o mundo ten que ceder algo para que justamente eso sexa a favor do conxunto da poboación. O que non podemos é seguir, evidentemente, con este caos circulatorio, con estes problemas gravísimos tamén, e unha vez que se abordan eses problemas hai que facelos dunha maneira global, desde unha perspectiva global. En todo caso, nós como Concello xa levamos tempo poñendo ou traballando para que haxa algunhas alternativas, tanto de reforzo do transporte colectivo como no que se refire moi concretamente a abrir un parking, polo menos de maneira provisional, que poida aliviar o que son as obras que se están facendo. Pero temos que pensar, e creo que o acordo de onte que os senta, temos que pensar a medio e a longo prazo. E nesas, nas liñas en que eu creo que hai moita satisfacción polas dúas partes, por parte do Concello, evidentemente, nese protocolo que xa digo que nas próximas semanas presentaremos. Se falamos de mobilidade, hai que falar de transporte urbano. Está en marcha ese proceso para licitar o novo concurso dos buses urbanos. Hai algún atranco imprevisto que coñecimos nas últimas horas. Cando cree que poderá estar operativo ese novo contrato que vai a cambiar para ben, agardamos, o servizo de autobuses? A verdade é que é sempre moi difícil falar de prazos. Nós o que temos é a nosa parte feita, o estudo económico, están todo preparado. Houbo, é certo, unhas alegacións a ese estudo, e o que imos facer agora, o que hai que facer é resolver esas alegacións e mandalo á Oficina Nacional de Avaliación a Madrid. Hai un mes para resolver esa cuestión, e unha vez que teñamos ese prazo rematado, esperemos que poder licitalo. Pero sempre pode haber, algunha, como dicía, algún atranco no camiño, algunha alegación, algunha proposta de cambio, e entón, a partir de aí, neste caso, non está todo nas mans do Concello. Si estivese, exactamente igual que aconteceu outras veces, noutras ocasións, non todos os prazos dependen única e exclusivamente de nós. O importante é que temos un novo contrato que nós queremos lanzar, onde hai unhas melloras que son moi importantes para o conxunto da poboación, con liñas alimentadoras para o rural, con tamén posibilidade de que haxa bus nocturno, con maiores frecuencias, con unha liña que vai a atravesar a cidade de parte a parte, desde os límites con Milladoiro a Tesigüeiro. É dicir, que imos ter realmente buses novos, autobuses eléctricos. Eu creo que o que hai que fixarse niso, e agora hai que agardar a que todo transcorra ben, esperemos que así sexa, pero sabemos que é un contrato complexo. Profundizaremos de seguido nos desafíos que afronta Santiago en materia de mobilidade. Esta mañá tamén queremos falar de modelo de cidade. A que cidade ou cidades aspira a semellarse Santiago, alcaldesa? Cada cidade é especial. Santiago ten algunhas cousas que a fan distinta. Ser unha cidade universitaria, con unha comarca arredor moi importante de xente que entra todos os días a traballar en Santiago e que a ten como punto de referencia, con cantidade de persoas que nos visitan. É dicir, que é unha cidade singular. Pero o que nós temos que facer é ir a coller os modelos de aquelas cidades que no mundo foron lanzando estrategias que puxesen as persoas no centro, cambios por completo na mobilidade, e ir cara a cidades
sectores que desde logo estean apostando por ir en contra do que é a emerxencia climática. Por tanto, claro, poderíamos falar por un lado pois por estrategias de modelos ciclistas como Copenhague ou por estrategias que teñan que ver como modelos de aposta pola vivenda como Viena ou cuestións como París de infraestructuras verdes, ou poderíamos falar no caso galego pois da referencia de Pontevedra no que ten que ver con accesibilidade, con mobilidade peonil, con reducción dos problemas de inseguranza viaria, ou como Allariz na recuperación do comercio. É dicir, que eu creo que non hai un modelo único, senón que temos que coller o mellor de cada unha delas, pero nunha liña garantir os usos desta cidade para que sexa unha cidade viva e apostar por un cambio de modelo. Os peóns, as persoas que circulan a pé como primeiro elemento, potenciar a mobilidade ciclista, o transporte colectivo e, desde logo, reducir o uso do vehículo individual. Na planificación dese modelo de cidade non se pode obviar que Santiago é a capital de Galicia. Que lle parece, alcaldesa, que a Xunta de Galicia teña conxelada a aportación que fai a Santiago por ser capital? Bueno, a verdade é que é algo inexplicável, porque, aínda que sexa certo que na última reunión co presidente da Xunta, polo mes de outubro, que se dixera que había que revisalo ben, nós temos estudos que din que hai anos esa cifra estaba máis do dobre do que recibimos na actualidade, e unha actualización que fixemos nos meses do noso goberno do inicio dan que é aínda moi superior. Entón, temos que camiñar cara a esa cifra. O lóxico era que se constituíse de inmediato xa o Consello da Comisión de Capitalidade e que nela se puidesen establecer. Se queren facer outro estudo, que se faga, pero entendo que nestes momentos hai que recoñecer que estamos nas cifras máis baixas do Estado e que non é de recibo que Santiago reciba unha cantidade tan mínima, conxelada, absolutamente sempre. Creemos que a Xunta de Galicia debe ter un compromiso moitísimo mellor con Santiago de Compostela. Esperemos que a partir de agora si se faga. Ten pedido unha reunión xa co presidente da Xunta. Ten resposta? Non temos resposta. De maneira informal falamos co presidente da Xunta, falei nalgúnas ocasións, que dixo que en canto puidese ser, que xa si que recibira pois esa petición de xuntanza. O certo é que eu agradezo que respondesen rápido o conselleiro de Sanidade e a conselleira de Infraestructuras, e esperemos que tamén o presidente da Xunta que o faga, e desde logo a petición de incremento do custo da capitalidade é unha das primeiras cousas que trataremos. Moitas das cuestións que quere abordar co presidente nese encontro teñen que ver co modelo de cidade sobre o que está traballando o seu goberno. Hai moitos asuntos que podrían encadrarse desa configuración de modelo de cidade. Por exemplo, está a vivenda. Os problemas que hai para acceder a unha vivenda en Santiago, tanto en alquiler como para poder comprar un piso ou unha casa. Vostedes veñen de anunciar que se vai a impulsar de novo a empresa municipal de vivenda. Xa se constituiu esta comisión especial para a creación dunha empresa municipal de vivenda. Creemos que é o primeiro paso importante para poder avanzar na recuperación e na rehabilitación de edificios, de espazos, para poder ofrecer un parque de vivenda pública en aluguer. Pero creemos que non se pode facer só desde o Concello este traballo sobre vivenda. Evidentemente, tamén a Xunta de Galicia vai ter que facer vivenda pública. Nós, nese sentido, instamos a que se fagan cuestións en conxunto, e aproveitamos xa tamén onte que estivemos co que é a conselleira de vivenda para avanzar algo neste sentido. E eu creo que, con traballo común entre as distintas administracións, imos ir avanzando a poder solucionar estes temas relacionados ca vivenda. Aínda que é evidente que non é algo que se vai a resolver dun día para outro, nin dun mes para outro, senón que temos que ir sentando as bases dun cambio de modelo onde se fomente o aluguer, onde a xente non teña que marchar fora de Santiago, onde se rebaixen os prezos e onde, sobre todo, desde a nosa perspectiva, o máis importante é, por un lado, creación de vivenda pública, pero por outro lado, recuperación e rehabilitación da inmensa cantidade de inmobles que están en mal estado na nosa cidade. Hoxe estará conosco, de feito, o director xeral de Vivenda, o novo director xeral de Vivenda, así que lle poderemos preguntar por estes asuntos. Estamos rematando, alcaldesa, pero tamén está pendente a solicitude de declaración de zonas residenciais tensionadas. Para cando vai a estar esa solicitude? Bueno, esa solicitude, como é evidente, necesita uns informes previos que non son uns informes que se fagan dun mes para outro. Vais estudar con calma, vais facer un análise global de cal é a situación de Santiago de Compostela para declarar cales deben ser esas zonas e cales deben ser as liñas. Estáse desde o Departamento de Urbanismo traballando niso. De todas as maneiras, eu non quero deixar de decir que tanto para este
este tema, como para o tema da taxa turística, se a Xunta de Galicia quixese, eso podíase facer mañá. É dicir, que ás veces o que nos din fagan os informes pertinentes para a taxa turística, que nós xa fixemos unha proposta, neste caso unha proposta moi clara, por exemplo, sobre xa algo que se podía levar ao Parlamento mañán mesmo. Que pasa? Que a Xunta di así non nos vale, queremos outra forma e queremos co mercado tensionado exactamente o mesmo. É dicir, que hai cuestións que se a Xunta tivese vontade, poderían estar en marcha e estar en funcionamento este mesmo verán. Agora que me falaba da Xunta e xa rematamos onte, falábamos na cadena SER co director xeral de Turismo, con Xosé Manuel Merelles, e decía que el ven que se regulen os fluxos de visitantes na cidade e que está disposto a Xunta de Galicia a colaborar co Concello para adoptar esa medida. Pois falaremos, sen ninguna dúbida, creo que a Concelleira de Turismo xa ten pensado falar con el para ver esa cuestión. Agrádame que desde logo digan que o que diga o Concello é lóxico, sustentado nos estudos, nos informes que se queiran, pero o normal é que se faga. A min pareceme ben, xa digo, diálogo, colaboración entre as administracións ten que ser o básico, pero o importante é tamén deixar claro que se nestes momentos até o de agora non se fixo é porque a Xunta non quixo. Poderíamos, alcaldesa, facer honor ao nome deste foro, conversa e seguir conversando moitísimo máis tempo vostede máis eu, pero sí que ten outras ocupacións esta mañá. Agradezolle moitísimo que estivese con nos aquí inaugurando este foro, no que vamos a seguir analizando e profundizando sobre mobilidade e sobre modelo de cidade. Alcaldesa, gracias. Pois moitas grazas a vos e un saúdo para todo o mundo. Moi bo día, alcaldesa. Bo día. Coas palabras de Goretti San Martín, comezamos este foro conversa no que, como lles decía, vamos a seguir profundizando esta mañá, en primeiro lugar, sobre os retos que ten Santiago en materia de mobilidade. Algún dato. En Santiago traballan preto de 67.000 persoas cada día e outras 30.000 entran na cidade en coche procedentes dos concellos limítrofes. O goberno local ten intención de retirar parte deses vehículos que non accedan directamente á nosa cidade. Imos a falar diso esta mañá, imos a falar tamén, nos decía agora a alcaldesa, dese contrato do transporte urbano, do transporte de autobuses que pretende mellorar a flota de buses urbanos. Hai outros retos, como por exemplo, que zonas da cidade se poden peatonalizar, a seguridade vial, a contaminación ambiental, a crise climática. Son debates que se entrecruzan esta mañá e dos que queremos falar tamén dese principio de acordo o que chegou o goberno local coa Xunta de Galicia hai apenas unhas horas para solucionar un dos principais problemas de mobilidade que ten a nosa cidade, que é como poder aparcar no entorno do Hospital Clínico de Santiago. É un calvario para todas aquelas persoas que acoden cada mañá ao hospital, para os traballadores e para os pacientes que acoden ao hospital, intentar encontrar un sitio onde poder deixar o seu coche. Como decíamos, hai un principio de acordo nestas últimas horas e nas vindeiras semanas se vai a firmar ese protocolo coa Xunta de Galicia para poder sacar adiante ese parking do hospital. Como lles decía, son asuntos dos que vamos a falar esta mañá nesta primeira mesa de debate, de análise, de reflexión nesta conversa, na que nos van a acompañar o concelleiro de Mobilidade, Xan Duro, a presidenta da Asociación de Veciños Bedesma de Santa Marta, Xulia Guntín, Miguel Pazos, que é profesor da Universidade de Santiago, autor do estudo de mobilidade na nosa cidade, que foi clave para poder sacar adiante o novo contrato de transporte urbano, e tamén está connosco José Taboada, que é profesor de Linguaxes e Sistemas Informáticos da Universidade. Xa están os catro aquí comigo. Doulles as gracias por estar esta mañá nesta mesa de análise e quería comezar co profesor José Taboada. Que tal? Moi bo día. Que tal, como estás? Experto en Linguaxes e Sistemas Informáticos. Quería comezar contigo, José, facendo un exercicio de imaginación, pensando como pode ser a nosa cidade dentro de 10 anos en materia de mobilidade se aplicamos as características que debe de ter o que se coñece como cidade inteligente, como Smart City. Como crees ti que pode ser a mobilidade en Santiago de aquí a 10 anos, José? Bueno, es obvio que los cambios tecnológicos que estamos sufriendo pueden hacer cambiar las cosas en muchísimas direcciones, sobre todo en la movilidad eléctrica, nuevos vehículos telecontrolados o autónomos pueden
distintos modelos del uso del vehículo, sobre todo en aspectos, como decías, de quitar el vehículo personal y ir a un modelo de vehículo compartido. Y luego zonas restringidas que probablemente solo se permita la circulación de viandantes o de bicicleta y restringiendo, digamos, el uso del vehículo hacia la parte exterior. Que é unha Smart City? Que é eso dunha cidade inteligente? Bueno, las Smart Cities básicamente utilizan el concepto, la tecnología, para mejorar la habitabilidad y el bienestar de los ciudadanos. Es una idea focalizada en el ciudadano y buscan utilizar la tecnología, como decía, para hacer más sostenible, más eficientes distintos aspectos de la ciudad, como pueden ser la movilidad o la gestión de las infraestructuras o de los recursos como la energía, el agua, los residuos, la gestión de los residuos urbanos. Falamos moito últimamente de inteligencia artificial. Isto Sí. vai a supoñer un auténtico revulsivo nas nosas vidas, tamén en materia de mobilidade, profesor. Bueno, al final la inteligencia artificial es una tecnología totalmente transversal que se está filtrando en absolutamente todas las soluciones tecnológicas que hay, ¿no? Entonces también en la parte de movilidad va a tener contribuciones muy claras, por ejemplo, en el reconocimiento de personas, en el reconocimiento del movimiento de flujo de personas, pues eso simplemente ya puede ayudar a detectar situaciones de concentraciones masivas o zonas de peligro, precisamente por la acumulación de personas. La parte de movilidad de vehículos autónomos tiene una importancia la inteligencia artificial muy clara en ese aspecto, el desarrollo de UAVs, modelos autónomos, o sea, vehículos autónomos, bueno, pues, voladores, ¿no? Los drones, sistemas de este estilo. En fin, creo que... Moitas aplicacións Sí. prácticas. Si facemos unha simple búsqueda en internet, vemos que son recoñecidas como cidades inteligentes Singapur, Zurich, Oslo. Hai que ir baixando nese ranking ata o posto número 10, cando menos, para topar unha cidade española, que é Bilbao. Por que custa tanto en España acuñar ese concepto de cidade inteligente e apostar por esa vía? Bueno, sobre todo el problema que hay aquí es que las tecnologías cambian muy rápidamente, entonces todo lo que es la inversión en tecnología resulta muy complicado tener una proyección de cara a futuro que sea sostenible. Entonces, ciudades muy grandes con problemas muy grandes tratan de buscar soluciones en donde sea y como sea, y entonces la inversión en ese tipo de ciudades es relativamente sencilla para este tipo de soluciones que ofrecen alguna posibilidad de mejora. En otras situaciones en las que las ciudades son mucho más pequeñas, pensar que aquí estamos hablando de ciudades como Madrid, Barcelona, Bilbao, pero Valencia, fuera de eso, las ciudades españolas se quedan en números mucho más pequeños. Y ahí la aplicación de estas tecnologías siempre, bueno, de todas las tecnologías en general, tiene un menor impacto. O igual que agora temos unha app para saber que o bus que vai a pasar por diante da nosa parada vai a tardar 5, 7, 2 minutos, sería, por exemplo, pensable unha app que nos pode indicar por como debemos facer un percorrido por unha cidade camiñando, utilizando o transporte público sin necesidade dun coche, non? Privado. Sí, a ese respecto está muy de moda la movilidad multimodal, que es un poco esa idea. La movilidad multimodal necesita de otro aspecto importante en la parte de ciudades inteligentes, que es el dato abierto, la información pública de la información para tener datos sobre horarios de autobuses, sobre disponibilidad de vehículos eléctricos o vehículos autónomos que se puedan alquilar, de forma que se puedan desarrollar aplicaciones, como bien dices, y que cada cual pueda elegir la aplicación que le apetezca,
o que le funcione mejor, que se apoyen en esta información pública para desarrollar pues, esa combinación de transportes público, privados o autónomos que más le interese a cada uno, de forma que se puedan optimizar los tiempos de recorrido, ¿no? Xan Duro, Conselleiro de Mobilidade, que tal? Moi bo día. Bo día, Richie, que tal? Apps para que nos indiquen como movernos pola cidade, coches autónomos... Sona ben un Santiago así en 10 anos, por exemplo? Sona, sí, evidentemente. Eu estou moi de acordo co que acaba de dicir o profesor da Universidade con José Taboada, no sentido que temos que ir á procura da multimodalidade, que é algo que xa existe, quer dizer, cada quen na nosa vida diaria pues, facemos mobilidade diversa, pero sí que necesitamos ferramentas que nos permitan organizar os nosos traxectos durante o día combinados para que se axusten ás necesidades. E aí, pues, no caso de Compostela, estamos traballando nesa liña e temos a sorte de ter unha empresa municipal de transporte que pode ser un paraugas perfecto para xestionar todos esos distintos elementos que ten a mobilidade dunha cidade tan especial como é Compostela, non tanto pola súa poboación real, sino por, como todos sabedes, pola súa poboación flotante que xera pois unha serie de problemas que ao mellor non teñen outras cidades. Entón, pois, esa liña de traballo é un pouco a que temos en mente desenvolver. Vamos a ir abrindo mesa. Xulia Guntín, veciña de Santa Marta. Custa imaginar unha cidade así a 10 anos, vostede que vive, que habita en Compostela, e eres consciente, como a todos nós, non, dos problemas que hai para moverse pola cidade. Custa imaginar unha cidade así a 10 anos? Moito. Hai que botarlle moita imaginación, porque a situación actualmente é moi precaria en temas que están en vías de solución, se entende, que é o tema do transporte público, e eu como usuaria do transporte público, pois efectivamente ese salto a unha cidade intelixente me parece que aínda tardará, penso eu, por a situación na que estamos actualmente. Entón, bueno, benvidos esa, pero a realidade agora mesmo está moi lonxe de ser unha realidade amigable para un veciño que quera usar transporte público, que quera usar bicicleta. Ahora mismo a situación non é esa, como é coñecida por todos. Falaremos desos asuntos a partir de agora. Miguel, por pechar esta primeira ronda, como te imaginas ti Santiago en 10 anos? Ti que estás estudiando ademais a mobilidade da cidade, que estudiaches, e falaremos deso despois, como conectar as zonas rurais co centro a través dun transporte público. Como te imaginas ti a cidade en 10 anos en materia de mobilidade? Bueno, bons días. Bueno, eu penso que dentro de 10 anos a situación ten que ir evoluindo cara a unha cidade máis humanizada, onde o peón teña o protagonismo na rúa e onde os coches cada vez teñan menos protagonismo no espazo público. Isto, falaba a alcaldesa do modelo de Pontevedra, por exemplo, eu creo que é un bo espello onde nos podemos mirar. Efectivamente, as tendencias van por aí, no? E ademais Santiago de Compostela é unha cidade de patrimonio da humanidade e fixo moi ben a peonalización, a protección do seu casco histórico no seu momento, foi un caso de éxito, e agora eu creo que o que toca é ir un paso máis alá, no? E ampliar esa área peonil ou esa área de disfrute do espazo público por parte da ciudadanía aos espacios exteriores á Améndoa, no? En concreto, no ensanche xa se avanzou bastante, hai un calmado de tráfico moi interesante, pero como todos sabemos, hai bastantes problemas en relación co tráfico. Tamén se decía aquí antes, o problema é que a Santiago de Compostela chegan todos os días milleiros de automóviles, milleiros de coches, de familias que viven en Bertamiráns, no Milladoiro, na periferia. Bueno, creo que hai medidas que hai que poñer en riba da mesa pouco a pouco para ir tratando de que cheguen menos coches ao centro da cidade e, bueno, pouco a pouco vayamos tendo unha cidade máis humana, máis camiñable tamén, e unha cidade onde se poida ir en bicicleta tamén de forma máis generalizada. Quería comezar facendo este exercicio de imaginación, pensando como vai a ser a cidade en 10 anos, para volver agora ao presente, non? Os problemas que ten Santiago, algo xa indicaba Xulia antes, pero por comezar polo máis inmediato, concelleiro, nas últimas horas chegouse ese principio de acordo coa Xunta de Galicia para impulsar a construción dun parking no entorno do Hospital Clínico. Entendo que hoxe vostede é un home máis feliz que onte.
Polo menos máis tranquilo. Máis tranquilo. Polo menos máis tranquilo, vendo xa un horizonte, e non é tanto a construción do novo aparcadoiro, que evidentemente é absolutamente necesario, senón o acordo de afrontar a urbanización dunha peza como é toda a contorna do Chus, que hoxe en día é bastante complexa, por decirlo de algún xeito. A parte desa parte de abaixo, que é Santa Marta, pois está xa urbanizada e máis ou menos ben deseñada, pero evidentemente toda a contorna do Chus son en unha parte a choupana pois as edificacións estas tradicionais, rúas estreitas, as saídas cara ao periférico pois non son as máis axeitadas, entón enfrontar todo o problema, dar un paso máis aló de pensar no parking e pensar no fluxo de tráfico e persoas, fundamentalmente transporte público, taxis, etc. Na contorna de Chus eu creo que é unha gran noticia para esta cidade. Tamén para os veciños, Xulia. Sí, o que é sorprendente é que pasaran tantos anos ata que se vislumbre unha solución, porque parece que o problema do tráfico e do aparcamento é generado pola ampliación do Chus e non é certo. Levamos con este problema desde que eu recordo que me trasladei para ver Santa Marta, xa vai alá por 20 anos. E o problema xa estaba ali. E é un problema sin retrotraernos moito para atrás, de como se urbanizou naquel momento aquela zona, que seguramente hai un par de edificios que sobran, porque efectivamente se debería ter pensado naquel momento que unha zona sanitaria necesitaba unha contorna un pouco despesada e non se pensou en eso. Entón, moitos problemas ven desa urbanización. Entón, esperemos que as próximas urbanizacións que se fagan na contorna se están pensando na cidade dentro de 20 anos, cousa que neste momento non foi así. Parte dos problemas é que o hospital non ten sitio literal para estar. Claro. E iso, en algún momento, se fixo esa planificación urbanística. Entón, agora que se haxa un aparcamento grande, bueno, solucionaron a parte do problema. Pero hai outro tamén, que nos fuimos víctimas, por decirlo así, do barrio dese problema, e é a xente necesita espazos onde deixar os coches que non quere usar pola semana e que precisa telo, que ten ese coche, non quere usalo pola semana, non quere ou non pode pagar, e é razonable pensar que esa xente poda ter un sitio onde deixar o coche, sin ter que nós éramos víctimas no sentido de que moitos coches que había en Santa Marta era ese tipo de coche. O digo porque agora, postas algunhas medidas, ese problema se desplaza. Entonces agora, pues, son outros veciños, tamén da zona de Santa Marta, que están sufrindo a presión dos coches. Falamos da zona ahora que se puxo en marcha nese punto, Claro. concelleiro, e que, bueno, parece que trasladou ese problema a outras zonas da cidade, os coches ventosa, non? Que vostede falaba hai unhas semanas. Sí, era unha das realmente os verdadeiros atrancos que tiña a contorna do Chus a nivel de aparcamento, eran efectivamente esos coches ventosa. Eu comparto en parte o que di Xulia, non de todo. Eu tampouco creo que o feito de posuir un coche te dé dereito a ocupación do espazo público, eso é xestionable. Entón, que hai que habilitar espazos de aparcamento de longo prazo para a xente que non ten posibilidade de ter garaxe, concordo, temos o espacio de Santa Marta, o aparcadoiro de Xosorio de Santa Marta, temos Salgueiriños, temos San Lázaro, temos en previsión ir buscando espazos onde facer ese tipo de bolsas de aparcamento para realmente sacar o coche que está permanentemente parado ou fundamentalmente na semana parado, sacalo do que é a rúa e leválo a un espazo onde poda quedar. Pero, insisto, hoxe en día, e na contorna de Santa Marta, neste caso en concreto, a meirande parte da xente ten a súa praza de garaxe no edificio, xa se construe con obligatoriedade de ter garaxe. Entonces, creo que no aspecto do aparcamento temos que ir repensando na liña do que dicía Miguel Pazos, pensando no peón, pensando da humanización e pensando de sacar non só a contaminación e o ruido que xera un automóvil, senón o impacto visual e de ocupación de espacio público que detrai do peón, que detrai dos servicios públicos, que significa o coche. Entón, a liña dos aparcadoiros periféricos, o de borde, ou como apliquemos o nome que tal, é unha liña de traballo na que estamos, sí. Falaremos ahora disso, concelleiro, pero, José, ti que traballas nesa zona, non? Tamén sufrides a mobilidade do entorno do Hospital de Santa Marta, traballas nun centro da universidade, ali pretiño, e a mobilidade é mellorable, por decirlo suave, nesa parte da cidade. Bueno, toda la parte de la universidad, del campus, digamos,
realmente debería de estar pensado para una movilidad fuera del coche, porque la capacidad para mover coches por el campus universitario es claramente nula, ¿no? La parte de aparcamiento se sufre significativamente, sobre todo es un poco el mismo problema que está agravado en el hospital, ¿no? Que normalmente no vas a esos sitios con un margen de 3/4 de hora para buscar dónde aparcar, sino que te mueves con el tiempo muy justo, lo que agrava este problema. Pero bueno, yo la verdad es que tengo bastante suerte, vivo cerca de la universidad y el desplazamiento andando lo tengo asumido desde siempre, porque realmente en Santiago te puedes mover a pie en el 90% de tus trayectos. É unha maravilla cando un vive cerca do traballo e poder ir andando a traballar. Falabas, concelleiro, antes de poñer o peatón no foco e retirar vehículos da cidade. Para iso é fundamental que haxa un transporte público de calidade. Sen dúbida. Actualmente non o hai e isto é consecuencia de mandatos anteriores, de decisións que se adoptaron en mandatos anteriores. Agora está en marcha un novo proceso de licitación dun novo contrato que ten uns atrancos, o comentábamos antes coa alcaldesa que coñecimos nos últimos días. Cando cree que vai a poder estar listo? A alcaldesa non quería comprometer ninguna data. Cando cree que poderá estar listo este novo contrato e que poderemos estar disfrutando dun servicio de transporte urbano en condicións, en calidade? Bueno, a ver, en primeiro lugar, non estou moi de acordo ca definición de atranco que afirmas, porque neste tipo de procesos hai unha serie de documentación que se fai pública e hai un período de alegacións e o normal é que en contratos tan golosos como é do transporte público a 13 anos con un montante perto dos 300 millóns de euros, evidentemente aí as empresas van a pelear a morte, por decirlo de algún xeito. Entón, é normal e habitual que haxa alegacións en todas as partes do proceso. Asubo co intento anterior do contrato e é normal. Entón, se respostan a esas alegacións, se hai algunha que é razoable, se asume, e se sigue co proceso. Plazos, pois estou na mesma liña que a alcaldesa. O antes posible, vai chegar un momento que ao longo deste cara a finais deste mes, que xa escape das nosas más e vai a Madrid, e aí cando nunca sabes por donde ou como ou canto vai tardar en volver. Unha vez que supere o prazo da ONE, calculamos sacar a licitación xa, pois todos os procesos e avaliar, intentaremos que este adxudicado. Logo pensade que hai que implantalo, hai un período dun ano donde teñen que sustituir os autobuses, que son un dos maiores problemas que temos, é o avellentamento aflato. Hai que sustituir os autobuses temporalmente con autobuses máis novos e se lle dá un ano de prazo á empresa para que poña os buses totalmente novos, os 67 buses que ten o novo contrato. Entón, finais do 25, principios do 26, debería estar xa adxudicado. Adxudicado e, digamos, que os cidadáns podan ir nesos novos autobuses 2026? Ao longo do 2026? No, ao longo do 2025. Ao longo do 2025? Sí. Con melloras importantes que vai a supor este novo contrato, concelleiro? Eu creo que moi importantes, e de feito, estamos nun proceso de explicar as melloras dentro do ámbito urbano, dentro das liñas, digamos, tradicionais que temos. Fíxose un traballo de buscar diminuir o número de líneas para facelas máis eficientes, entón pasamos de 24 líneas que hai actualmente a 16, fixos unha aposta moi importante por aumentar frecuencias e por atender ao rural, que é un espazo que estaba moi desatendido. Inventamos un pouco, grazas ao traballo de Miguel Pazos, que foi que nos asesorou en todo este proceso, creamos as que chamamos liñas alimentadoras, que son liñas circulares no rural, que permiten transbordos na periferia do ámbito urbano para coller esas liñas centrais que meten ao centro, presentámolas aos distintos colectivos do rural con moi boa acollida, porque realmente ahora vai haber un autobús que pase por todas as 21 parroquias do concello, que antes non había. Pasaba por menos da mitad, ahora vai a pasar por todas as parroquias, e iso, evidentemente, unha aposta importante. Mencionaba a alcaldesa a liña transversal desde o límite do concello con Milladoiro ao límite do concello con Sigüeiro, pasando polo centro da cidade, cada 30 minutos tamén vai permitir conectar toda a zona norte do rural facilmente con a Xunta de Galicia, co polígono do Tambre, co Chus e co centro da cidade. E logo, os bus nocturno, que ampliamos as liñas C2 e C4
de mércores a domingo como bus nocturno hasta 6 da mañán, e bueno, tamén o aspecto de que un mínimo de 18 autobuses van a ser eléctricos e a poder ser máis, eso depende das propostas, pero de calquera xeito todo o resto serán etiqueta eco de baixas emisións. Pois creo que vai haber 3 buses eléctricos específicos para atender o casco histórico arredor da Amendo, evidentemente non entran dentro porque non hai espacio, pero van a atender sempre eléctricos e de pequeno tamaño. Quer dizer, eu creo que xa é unha proposta de transporte público que vai colocar a cidade en unha mente que funciona xa no século XXI e evidentemente acompañado de todo software, hardware, aplicacións, etcétera, que permita a xente poderlo usar con axilidade. Veremos se isto finalmente é así. Temos un transporte urbano como merece a cidade de Santiago. Facía referencia ao concelleiro a aposta por conectar o rural co centro da cidade. Aí tivo un papel clave o traballo do profesor Miguel Pazos. Como foi ese estudo e as conclusións ás que se chegan? Estaba, neste momento, temos o rural desconectado, non, da cidade, Miguel? Sí, bueno, a ver, o traballo é froito dunha análise intensa por parte dun equipo de compañeiros meus tamén, e bueno, nós o que vimos desde o primeiro momento, falando tamén con Xanduro, co concelleiro, é a necesidade de dar resposta a demanda de mobilidade que ten a poboación de Santiago no rural. Nese sentido, partimos do documento do Pacto polo Rural que se aprobara hai meses atrás xa, en donde realmente o que se plantexaba era que o rural de Santiago estaba necesitado de moitos investimentos para acadar unha calidade de vida semellante a que teñen os cidadáns do centro da cidade. Fixemos unha análise de campo bastante intensa, a verdade, moi en contacto con Ferusa, coa Federación de Asociacións de Veciños do Rural de Santiago, tanto no sur como no norte. O que pasa é que atopamos que o norte, o antigo Concello de Enfesta, é a parte do Concello de Santiago máis desconectada, non? Realmente é o espazo máis rural e os veciños sí que teñen necesidades importantes de mobilidade en transporte colectivo e público. Fixemos unha serie de cuestionarios que nos axudaron a distribuir as asociacións de veciños, é dicir, que hubo unha participación realmente moi intensa de todos os veciños. Foi no norte, non? No sur tamén, pero menos, porque o sur, pois bueno, por exemplo, na parroquia de Laraño, etcétera, aí sí que hai moitos máis servizos, non? Tamén vive máis xente, non? Pero bueno, fundamentalmente nas parroquias de Busto, Nemenzo, etcétera, do norte de Marantes, bueno, Barciela, etcétera, os veciños sí que demandaban melloras. Na nosa proposta, a partir de todos eses datos que conseguimos, o que fixemos foi unha proposta ao Concello con un modelo de liñas alimentadoras, porque si ben é certo que a xente o que che pide son autobuses directos a Santiago, non? Eso é o que todo o mundo por defecto solicita. A verdade é que tampouco é factible que haxa autobuses con orixen todas as parroquias e destino o centro da capital de Galicia, non? É dicir, podería ser se tuviéramos un orzamento infinito nun entorno ideal, pero nun escenario realista o que se plantexa é pois, este modelo das liñas alimentadoras, co cal hai unhas liñas que levan viaxeiros a un punto de intercambio coas liñas convencionais que xa existen, efectivamente tamén con un transbordo bonificado, pero dese xeito sí que se pode atender ao rural. Había outras solucións que se puxeron en riba da mesa, pero bueno, nós o que fixemos neste estudio foi ofrecer unha serie de posibilidades para que o concelleiro, logo o Concello e os técnicos de TUSA elexixen as que consideraban oportunas. E sobre todo que haxa certa ordenación, porque agora o que pasa, non sei se Xulia ti eres usuaria do transporte urbano, sí. Moitas veces estás agardando un bus, tarda 10 minutos e aparecen dous a vez, non? Un detrás de outro e van un valeiro, porque ven recollendo polas mesmas paradas os autobuses. Agardas que mellore o servizo, porque actualmente é precario, moi precario. A ver, que eu creo, non sei, está aquí o concelleiro para poder dicilo máis, eu creo que está abandonado. En este momento a aplicación funciona mal, se saltan frecuencias, e me pasou a mí Antonte, un bus que tiña que chegar ás 9 non chegou, non había bus, e entón eu entendo que o deterioro xa é extremo, quer dizer que as razóns se me escapan, pero a sensación que temos todos os veciños é que, polo que sexa, os autobuses están abandonados. Os autobuses teñen problemas de mantemento, a app non vai, dicir, todo é un desastre, co cual entendemos que
todo vai ir a mellora mellor. que haxa, claro. Todo vai ir a mellor, non? Entón, esperemos que sexa así. A parte das novas liñas, as novas frecuencias, que efectivamente había que darlles unha volta, porque a frecuencia da liña 1 efectivamente estaba en 16 minutos, que tendo en conta a liña que é demasiado tempo para ser a liña que, non? Pero bueno, digo esa porque esa que se fala que vai de cabo a rabo do Concello. Pero aparte deso, hai todos os problemas que tamén están no rural e que tamén que é o problema das marquesinas, é dicir, o abandono é de tal calibre que non as marquesinas, pois bueno, pois como estamos nesta situación e non as hai. Non hai señalización en moitas paradas de cando vai vir o bus, ni que buses van a vir. Entón, todo o que está en torno ao transporte público, neste momento, hai a sensación de que está abandonado, porque se agarda por ese novo contrato. Entonces todos estamos en ese interín de esperar a esa mellora, pero actualmente a situación é absolutamente caótica no transporte público. Por iso lle insistía tanto o concelleiro na data na que vai entrar en vigor o novo contrato, porque é unha demanda cidadana que estou seguro que vostedes son conscientes. Sí, eu concordo totalmente. Hombre, non concordo ca definición de abandono, senón estamos facendo o mellor que podemos cun servicio moi embellecido, por exemplo, o tema da app, que preguntabas, pois hai unha serie de hardware que para renovarlo custa casi 400.000 euros, e entón neste momento non ten moito sentido meter 400.000 euros se vas a sacar ahora un contrato. E entón, sí, estamos nun interín, nun impasse, intentando pois aguantar o servicio nas mellores condicións posible para que entre o novo tal. Sabes que se fixe un esforzo moi importante en meter autobuses novos, tanto o anterior goberno do PSOE como o goberno actual de BNG Compostela Berta. Hai 21 autobuses novos circulando pola cidade, un pouco menos que a metade do servicio xa, pero evidentemente os outros autobuses están vellos. Teñen averías, hai veces que hai disfuncións pois que se avería e non dá chegado a tempo a parada, etc. Todo eso é verdade, pero bueno, que quero transmitir que non é realmente abandono, porque a palabra abandono parece que ao Concello non importa nada o transporte, ao contrario, preocúpanos moitísimo, sácanos a saúde a min e aos anteriores concelleiros, é un dos grandes problemas, por eso teño esperanza e só pido eso, xa que levamos tantos anos de paciencia, uns meses máis de paciencia e conseguiremos poñer esta cidade no século XXI. Eu quedome co que decía antes, que en 2025 vamos a ir viaxar xa nesos novos autobuses que se van a contratar. No novo servicio, ha de estar no novo servicio. No novo servicio. No novo servicio, non nos novos autobuses. Nos autobuses 2026. En autobuses millorados. O sea, non van a ser do trinque, por decirlo de xeito popular, pero sí autobuses prácticamente novos. Sí, ese novo servicio do que falamos, non? Exactamente. E logo teñen un ano de prazo para poñer toda a flota nova. Teñen calculado que incremento pode supor de usuarios as melloras que se van a introducir? Sí, hai un cálculo así progresivo durante os anos, pero evidentemente o feito de colocar unha liña lanzadeira ao aeroporto, por exemplo, vai supoñer unha captación de usuarios moi importante, non tanto usuarios da cidade, que algún tamén usará, senón pois a xestión dese fluxo turístico que ahora actualmente nos está colapsando unha liña como a liña 6, que é a liña que máis pasaxeiros move tal, pero bueno, estamos falando dun incremento hasta cifras de co paso dos anos de perto de 8 millóns de usuarios ano. 8 millóns de usuarios ao ano. Isto retiraría máis ou menos cantos vehículos da cidade? Ese cálculo ainda non o temos, é bastante complicado facer, porque aquí date conta que o fundamental do vehículo da cidade entra do extrarradio. É dicir, ahora mesmo os datos que temos son que máis ou menos o 37% da mobilidade dentro do ámbito urbano faise ou camiñando ou en bicicleta, fundamentalmente camiñando, evidentemente, e o 53% faise en transporte motorizado, do que só o 10% se fai en transporte público. Estamos falando dun 40 e pico % de vehículos. Si ti tes a túa rede municipal ben establecida e con boas frecuencias, e tela ben coordenada ca rede metropolitana, que eso é fundamental para Compostela, por os fluxos que nos entran dos concellos limítrofes, a millora ten que ser moi sustancial, porque a un calqueiro usuario, ao precio que está ahora o automóvil no seu conxunto, as gasolinas, etc., a calquera usuario cun billete bonificado que
teña garantía, porque o fundamental é a fiabilidade. Se eu sei que vai pasar un autobús ás 9, que me vai levar a tempo ao meu sitio, vou coller o autobús, porque sempre vai ser máis cómodo e máis barato. Eso é evidente. Mira, segundo o Instituto Galego de Estadística, o 67% de persoas que traballan fora da casa en Galicia empregan o coche para desplazarse ao traballo. É dicir, hai moito marxe de mellora para poder conseguir que moitas desas persoas vayan en transporte público. Sen dúbida, sen dúbida. E aí onde temos que traballar todos, evidentemente as administracións públicas fornecendo as ferramentas, pero tamén creo que implica unha reflexión persoal sobre como queremos levar a nosa vida, a nosa relación co espazo que habitamos, a nosa relación cos nosos conxéneres, co conxunto do medio ambiente e que tipo de cidade queremos, porque a todos nos encanta ir a pasear a unha zona peonil e dicimos que maravilla, pois para conseguir as zonas peonís as administracións teñen que poñer da súa parte, pero a cidadanía tamén. Isto está relacionado con peatonalizar máis zonas de Santiago, decíamos antes, non? Poñer o peatón no foco, no centro da nosa cidade. Cales son as prioridades, Concelleiro? Teñen algunha peatonalización en mente? Sí, temos varias zonas, evidentemente xa por sentido común, creo que a seguinte espazo onde hai que intervir, que xa se interviu, mencionou no Miguel Pazos xa no anterior mandato de Compostela Aberta e o seguinte goberno seguiu ese camiño, é a zona do Ensanche. Hai determinadas rúas que teñen bastante transporte público, son rúas de transición, que o mellor tes que intervir dun xeito distinto, pero hai bastantes rúas que non unha peonalización estricta, porque evidentemente hai garaxes, hai residentes, etcétera, pero sí unha prioridade peonil, espazos moi comerciais, xa falamos algunha vez, miña compañera María Rozas, cas asociacións de comerciantes do Ensanche, e hai boa vontade. Eu, se non é a semana que ven, a seguinte, teño previstas xuntanzas con todos os colectivos de comerciantes do Ensanche para ir traballando en esas rúas que podamos penalizar, podemos penalizarlas totalmente, podemos penalizarla por tramos horarios, por días da semana, é dicir, hai un abano de posibilidades porque evidentemente cada cidade é un mundo. Eu concordo que o modelo de Pontevedra é moi interesante, pero bueno, Pontevedra ten unha realidade xeográfica urbana absolutamente distinta a Compostela e eu, sin restarlle méritos a Pontevedra, eu creo que máis sinxela de enfrontar que Compostela, que tamén Quedome con esa idea de que vai manter unha reunión nas vindeiras semanas para empezar a avanzar na peatonalización. Quería pedirlle a José, a Miguel e a Xulia ideas, como veciños de Santiago, ideas propostas. Vos que zonas credes que se deberían peatonalizar, Xulia? Así improvisando. A ver, eu creo que hai que reducir a intensidade de tráfico en prácticamente todas as zonas. E non sei se o modelo de peatonalización estricto non sei hasta onde é aplicable. Hai zonas do Ensanche que pode ter sentido, porque poden ser unhas boas zonas. Bueno, el bulevar, que se chama así, de bulevar ten pouco, pero, é dicir, sí que hai zonas do Ensanche no que sí que se podría, bueno, pues, non sei, como peatonalizar como a zona bella, pero sí reducila. Eu non sei, a peatonalización en concreto creo que os expertos están aí para algo. Sí. Non, preguntaba como veciña, que zonas te gustarían, pero entendo que é complicado a ver, como veciño que queremos chegar ás zonas e poder pasar tranquilamente, pero tamén é certo que me gustaría poder pasar tranquilamente polo campus, que é un ámbito... Xulia, de que todos queremos chegar co coche ata a porta dos sitios. Nunha cidade como Santiago, Sí. A min eso chamame a atención. Levo aquí 20 anos e sempre me chamou a atención que en Santiago todo o mundo quere ir co coche ata a porta do establecemento no que quere comprar. Eu creo que hai dúas cousas que... Unha que eu creo que a veces estou máis en desacordo, que é que en Santiago se va andando a todos os sitios. Eu creo que eso non é certo. Non é certo desde que hai os barrios moi extendidos, e xa non é certo. E iso tamén significa que a xente non pon o transporte público, non o puso tradicionalmente o transporte público como algo esencial para vivir, porque como se podía ir andando a todos os sitios, eu podo ir andando, efectivamente, desde a miña casa aquí ao lado que traballo, pero me leva 35 minutos. Me leva casi o mesmo que o autobús neste momento. Entonces, sí, a mí me dá igual. Pero a realidade xa non é que Santiago se anda desde todos os sitios, todos os veciños podemos ir a todos os sitios. Eso creo que non é certo. E entón, claro, o transporte agora se fai moito máis necesario que antes, non?
E, perdona, que se me escapaba outra cosa que me preguntabas tú, porque me fui por aí. Non, preguntábache a peatonalización, pero xa me quedou claro que tampouco te querías mollar moito. Non, que non me mollar, é que eu creo que teñen que non opinan se os pode expertos. improvisar. Sí, Claro, sí. porque aquí igual se improvisou demasiado xa en anos anteriores e igual é necesario atender máis a quen sabe das cousas, porque chegamos aquí e é certo que un dos problemas do noso barrio é o entorno do hospital e é porque se planificou mal. Entonces que planifiquen quen sabe. Planificación. Como veciños, non sei se facedes como Xulia e preferides que sexan outros os que opinen ou vos tedes algunha idea de gustaríame que esta zona da Perdona, cidade... que ahora xa me acordei o que vos quería Sí. decir. Que é o do campus. O do campus? Sí. Sí. Que aí sí que é unha zona que habría que peatonalizar. máis, moito. máis peatonalización no É que campus. co campus non hai Seguro que peatonalización concorda prácticamente ninguna, José. Non hai peatonalización prácticamente ninguna. Mm. Donde non andan os coches, aparcan os coches. E donde nos outros sitios andan. O que pasa é que se sacamos moito coche aparcado do campus, a ver onde o metemos. Igual pasa como no hospital clínico, no entorno do hospital clínico. José. Volvemos otra vez a la misma situación. Realmente el problema es que si quitas los coches de un lado, los tienes que meter en otro. Y bueno, a mí realmente la parte de andar sí me parece que es posible moverse en Santiago andando bastante, pero es el problema que comenta Julia, ¿no? Que cuando las distancias que se quieren recorrer son lo suficientemente grandes con el tiempo justo, ¿no? Es cuando aparecen los problemas de que realmente sí, puedo ir andando a cualquier lado por capacidad, pero no por disponibilidad de tiempo de estar andando 2 horas todos los días para ir a mi trabajo y volver, ¿no? Eso es lo que no tiene sentido. Y luego la peatonalización también plantea otros problemas de movilidad que en Galicia tenemos significativos, que tenemos una población también muy envejecida y todo lo que es el transporte hasta casa plantea un problema cuando peatonalizas drásticamente, como puede suceder por la zona vieja, ¿no? En que realmente las personas están desplazándose de ahí porque si tienen una edad o necesitan llevar la compra a su casa, pues no tienen esa disponibilidad de poder hacerlo con un vehículo. Entonces la peatonalización está muy bien para, digamos, disfrutar de la ciudad, pero no para resolver el problema del día a día de hacer las cosas al ritmo que te pide tu vida diaria. Entonces, bueno, por ejemplo, lo que decíamos de peatonalizar el campus, es una zona idílica para peatonalizar, ¿no? Y los fines de semana así se comporta, pero a la hora del trabajo pues te vuelve a plantear los mismos retos que decía Xulia. No puedes estar tardando 1 hora en desplazarte a tu puesto de trabajo y otra en marcharte. Miguel. Bueno, a ver, eu vou a abrir un pouco así o melón por un espacio que creo que é fundamental e que creo que no futuro vai a ter que, bueno, no presente xa vai a ter que ser repensado, que é o entorno da Praza Galicia e o que sería o eixo central, ¿no? O eixo central, entendo por eixo central, Rosalía de Castro, Senra, Virxe da Cerca. Eu sei que isto é a clave da mobilidade en Santiago, porque é o eixo norte-sur, pero sí sei tamén, e sabemos todos, que, por exemplo, as beirarrúas son absolutamente estreitas, ¿no? Isto xa non é un problema de modelo de mobilidade, sino que é un problema de seguridade, ¿no? Mesmo hai algún caso no que a unha esquina dunha casa chega ao mesmo borde da beirarrúa. Estou pensando onde estaba a antigua Tintorería España, ¿no? Ali no tránsito dos gramáticos, e o peón ten que meterse na calzada. Bueno, xa sabemos que hubo intentos de quitar un carril, de poñer un só carril, xa sabemos tamén que hai moita xente que estaba en contra. Eu tamén opino como concelleiro, creo que hai que empezar a dar ese debate que non só no Sánchez, sino aí tamén no eixo central, na Praza Galicia, e creo que nada mellor que para iso, nada mellor que empezar a facelo os domingos, por exemplo, ¿no? Isto nos Países Baixos fixeron estas experiencias, cando decidiron humanizar as rúas, non empezaron a saco, ¿no? Empezaron pouco a pouco e instauraron o que eran os domingos en coches, como chamaban eles, ¿no? Na medida en que a xente un domingo poida pasear e recuperar ese espacio, digamos que se vai a crear unha conciencia distinta, ¿no? E despois, pouco a pouco, ir estendendo a outros días da semana, a outros momentos do día, xogar cos horarios, pero sí que creo que hai que humanizar
todo ese sector da cidade. Vamos a enseguida a ver como recollo o guante o concelleiro, pero deixademe que despida a José Taboada e a Xulia Guntín, porque sei que ademais teñen clase agora os dous, así que José Taboada, profesor de Linguaxes e Sistemas Informáticos da Universidade de Santiago, moitísimas gracias por estar esta mañá connosco aquí na Cadena SER. E Xulia Guntín, presidenta da Asociación de Veciños Bedesma de Santa Marta, moitas gracias tamén por estar esta mañá connosco. Gracias. E voulle pedir ao concelleiro que se achegue ata aquí e nos quedamos os tres conversando un ratiño máis. Abrió o melón, Miguel, agora, de que facer? Como en torno da Praza de Galicia, Virxe da Cerca, Senra, un melón complicado, concelleiro. Moi complicado. A ver, é un entorno que ten varios elementos, un deles, na propia Praza de Galicia hai un aparcadoiro soterrado, que no ano 26 remata a súa concesión, e que temos vontade política de recuperarlo e que o xestione a empresa municipal de transportes, TUSA, igual que o parking de Belvins o Xoán 23. E o eixo central de toda a mobilidade, xa non penso en coches, evidentemente, pero de autobuses, norte-sur. Si nese espacio, por decirlo de algún xeito, pos un socarril, me dá igual dirección norte ou dirección sur, a solución de mobilidade de retorno é moito máis complicada. Estamos traballando desde urbanismo e está previsto nunha especie de proceso de concurso de ideas como enfrontar todo ese espazo. Como din, fundamentalmente desde Campo da Estrela ata Porta do Camiño, pero que se pode ampliar evidentemente Xoán Carlos I e Rosela de Castro, pero non ten unha solución demasiado fácil. Pero sí, sen dúbida, e coincido aí, creo que coincidimos totalmente Miguel e máis eu, retirar o vehículo privado é o primeiro paso. Claro. E para poder retirar o vehículo privado realmente temos que fornecer as alternativas para desplazamento das persoas e iso está fundamentado pois nese eixo de transporte público que máis antes que tarde teremos funcionando. Sí, eu estou completamente de acordo. O que plantexamos, en primeiro lugar, é a progresiva supresión da mobilidade do paso en coche, do paso en coche particular. Evidentemente sabemos que ese é un eixo fundamental da mobilidade norte-sur en Santiago e en todo momento eu penso que os autobuses deberían seguir transitando por aí. O que pasa é que sería un tránsito moito máis fluido, por un lado, sin os coches particulares, e por outro lado habería un espazo público maior para disfrute da ciudadanía. Pero eu tamén entendo que Santiago é unha cidade histórica de rúas moi estreitas, dunha configuración urbana moi determinada e que tampouco é fácil unha alternativa a iso, mais sobre todo cando a parte oeste da cidade, a parte do Pedroso, está protexida polo plan xeral, co cal non se pode facer un gran corredor de mobilidade por aí. Exacto. Conseguir reordenar eso, concelleiro, sería un dos retos principais como goberno e é impensable facelo nun só mandato, sería pensando de cara no seguinte mandato, non? Sí, sen dúbida. Bueno, nós xa o decíamos xa na campaña electoral que este mandato é o mandato da mobilidade. Dicir, hai outras problemáticas da cidade que van máis ou menos encamiñadas ou que xa se traballaron, pero que a mobilidade entendida desde a óptica do século XXI, este é o mandato onde é necesario implementala en Compostela. Dará tempo neste mandato? O que é estrictamente mobilidade, eu entendo que sí. O que ten de afección urbanística esa mobilidade, evidentemente, non chega o mandato. E unha intervención dese nivel, dese eixo, e de varios mandatos, porque hai que facer moitísimos estudios, hai que facer moita intervención. Sabedes que cando se toca calquera espacio da contorna da Amendua, pois, cando abres, non sabes o que hai ali. Quer decir, son obras que hai que tomalas con moita paciencia e aparte que van a afectar no momento que se desenvolvan moitísimo a todo o funcionamento da cidade. Entón hai que reflexionalas moi ben, pautalas moi ben e ter moi claro o que se quere facer. Moi interesante isto que poñedes sobre a mesa e do que seguiremos falando na seguinte mesa, pero non quería rematar, concelleiro, sin abordar un par de asuntos máis. Sei que estades a traballar nun plan de mobilidade urbana sostible. Sí. En que consiste este plan e cando crees que poderá estar listo para presentalo á veciñanza? Ben, o plan é unha exixencia que xa ven legislación estatal europea, digamos que un plan de mobilidade urbana sostible é o estudio que define globalmente como debe funcionar a cidade a nivel de mobilidade. Non tanto en aspectos moi concretos, que eso evidentemente deixa marxen para desenvolver, sí que debe de fixar unhas grandes líneas ou en algún punto onde actuar inmediatamente, pero é un pouco de, primeiro, recompilar a realidade,
as porcentaxes, usuarios, vehículos, desplazamentos, etc. E logo propoñer solucións para mellorar, evidente, enfocado hacia a mobilidade sostible. É dicir, a prioridade do peonil, seguinte prioridade bicicleta, terceiro transporte público, incluídos taxis, e en último lugar, evidentemente, o transporte privado. Eso é algo que xa se licitou no pasado mandato, no goberno do PSOE, xa se entregou o documento definitivo, agora está no proceso de revisión técnica por parte do Concello, aprobarase en xunta de goberno e presentarase públicamente, evidente. E ese plan de mobilidade sostible, por exemplo, é o que nos vai permitir desenvolver zonas de baixas emisións, porque é un requisito legal ter ese plan de mobilidade sostible, e sí que nos vai dar unha visión, ou nos dá unha visión bastante clara e bastante global de como está funcionando a cidade a nivel de mobilidade e hacia onde deberíamos ir e que medidas se deben de adoptar. Mencionabas agora o taxi, que non o tocamos nesta mesa, pero tamén sería un asunto de debate e de reflexión, porque é complicadísimo coller un taxi na cidade, sigue sendo complicado, aí tamén habería que buscar unha solución. Estamos traballando eso, xa anunciamos que vamos facer unha solicitude á Xunta de ampliación de licencias, están rematando ca documentación necesaria, se estableceu un calendario de servicio aeroporto que creo que está funcionando ben, pero o problema do taxi en Compostela eu creo que debe ser unha combinación de dúas cousas, é dicir, evidentemente somos un municipio con 9 meses moi intensos de uso do taxi, e logo pois entre novembro e febreiro máis ou menos se normaliza bastante, e entón unha ampliación dun gran volumen de licencias novas va a haber demasiadas licencias para esos 4 meses de baixa actividade, e a solución que sería máis a caída, en parte, sería a posibilidade das licencias temporais, que se pudera ter unha licencia de taxi para traballar 8, 9, 6 meses o ano. Eso non está das mans do Concello, no informe que vamos a mandar á Xunta. Sí, a Xunta é a competente nese tipo de aspectos a través da lei do taxi, é dicir, no informe que pedimos, a parte de posibles novas licencias, pedimos moi insistentemente que se fagan os cambios legislativos que permitan a creación de licencias temporais de taxi para que, bueno, pues sea unha vía de saída para cidades que funcionan nas Illas Baleares, se existe, eso sí que está recoxido en legislación, e que casi triplican o número de licencias en temporada alta, e funciona. E creo que sería unha solución para Compostela. Porque é un problema que sufrimos todos tamén na universidade. Cando organizades un congreso, por exemplo, mover as persoas que veñen a ese congreso é moi difícil pola cidade. Hai casos, non? Supoño que a ti tamén che pasa de ter que levar as persoas ao aeroporto porque non hai maneira de conseguirlles un taxi. Sí, efectivamente, o problema do taxi está aí. Tamén o sabemos porque temos alumnos no máster de turismo onde impartimos docencia que traballan en hotéis ou que son recepcionistas de hotéis, etc. E nos contan ese problema. É un problema que efectivamente está aí. E se falamos de mobilidade, para ir rematando, faltanos ir en bici, non? Porque é outra das modalidades para poderse mover pola cidade. Recentemente a Universidade puxo en marcha un sistema de préstamo de bicis eléctricas que está funcionando bastante ben, polo que nos din. Que plans ten o Concello nese sentido? A mesma línea, estamos traballando xa no sistema público de préstamo de bicicleta eléctrica. En principio estamos traballando ca idea de por encima das 100 bicicletas á disposición da cidadanía, evidentemente, insisto, xestionada por la empresa municipal de transporte. Quero recalcar isto, queremos que seña realmente o paraugas que enfoque o conxunto da mobilidade da cidade, non que se dedique exclusivamente ao transporte público. Sí, falo de Tusa. Entón, sí que estamos nesa línea, vendo que opcións hai, evidentemente, o sistema que se implante depende dunha licitación pública, porque é un investimento importante, pode ser desde un mínimo de alrededor de 400.000 euros, que evidentemente funcionará caso a app, etc. E creo que tamén vai poñer unha ferramenta máis para que a xente poda desplazarse neses desplazamentos que a pé, como comentaba o profesor Taboada, desplazamentos a pé que son demasiado longos para o que queres facer, pois evidentemente que a bicicleta, e eu como usuario da bicicleta ben o sei, acortas moitísimo ese tempo. Entón vai ser unha combinación que eu creo que eso sí
ademais do transporte público, vai ter un impacto sobre a circulación interna de automóviles na cidade. Sí, e cando cree que podría estar eso vixente? Porque están traballando neste Sí, plan. sí. Eso a curto plazo... 2025. 2025, Sí, é dicir, 2025 vai a cambiar por completo a mobilidade na cidade. Agardamos que sí, Sí? agardamos que sí. Pois, Xanduro, concelleiro de Mobilidade, moitísimas gracias por estar esta mañá conversando con nós sobre a mobilidade do presente, os problemas que hai no presente e a mobilidade que se quere para o futuro de Santiago. Moitas gracias, Gracias a concelleiro. ti, Ricardo, e a toda a cadena SER polo convite. E tamén o profesor Miguel Pazos, moitísimas gracias, como sempre, por participar sempre que te convidamos a un conversa, este tipo de formatos nos que, cos que a cadena SER quere poñer sobre a mesa elementos para mellorar a nosa cidade. Gracias. Moi ben, Gracias grazas aos a dous. vos. Falamos de mobilidade, de como situar o peatón no foco das políticas públicas do Goberno local de Santiago e nos vindeiros minutos queremos ir un paso máis alá. Queremos falar do modelo de cidade no que se está a traballar nestes meses, nos últimos meses. Cal é o modelo de cidade o que aspira Santiago? Decíanos antes a alcaldesa que hai algunhas cidades que son referencia, e la nomeaba, por exemplo, a Viena, seguro que hai outras, enseguida falaremos deste asunto. Queremos tamén saber cales son os retos a nivel urbanístico que se fixa o goberno local, como é a planificación da cidade que se está diseñando, sobre todo pensando de cara a 5, 10 anos. Hai moitos asuntos que se entrecruzan cando un fala de modelo de cidade, por exemplo, que facer coa vivenda, nunha cidade como Santiago, na que alquilar un piso cada vez é máis complicado, é complicadísimo alquilar un piso na nosa cidade, xa non digamos comprar, os precios están totalmente polas nubes. Falaremos dos retos para mellorar o acceso á vivenda na nosa cidade e falaremos tamén de cuestións que configuran ese modelo de cidade e como facer que Santiago non perda a súa esencia. Algo que está en perigo, moitas veces se fala xa de que está en risco o casco vello, como para moitas persoas a cidade se convertiu nun decorado e non para ser habitada polos veciños. Son cuestións das que queremos falar a continuación na seguinte mesa, na que me van a acompañar o concelleiro de Urbanismo, Iago Lestegás, que vai a estar acompañado por Natalia Alvaredo, que é responsable de Urbanismo do Colexio Oficial de Arquitectura de Galicia, pola profesora María José Piñeira, que é profesora de Xeografía Humana, experta en análise de Xeografía Regional da Universidade de Santiago, e por Manuel Rodríguez, que é o director da Fundación RIA. Os catro xa me acompañan nesta mesa de debate que abrimos neste momento. Iago Lestegás, concelleiro de Urbanismo, que tal? Moi boas. Hola, bon día. Moitísimas gracias por estar esta mañá connosco aquí na cadena SER. Quería preguntarlle, concelleiro, cales son os obxectivos que se marca o goberno local nese modelo de cidade no que están a traballar? Nos estamos apostando por un modelo de cidade que ten tres características principais: un modelo compacto, un modelo verde e un modelo equitativo. Vou explicar moi brevemente, inda que despois seguro que podemos profundizar moito máis nestas cuestións. Algunha delas xa se mencionaron antes, o tema da cidade compacta, por exemplo. Sí. Unha cidade compacta é unha cidade onde as distancias son pequenas e son abordables a pé ou en bicicleta e, por tanto, non é unha cidade tan dependente de medios motorizados como a cidade máis expansiva, máis propia das últimas décadas. Falábase xusto antes na mesa de que as grandes distancias que se foron producindo nas últimas décadas é a que produce dependencia, por exemplo, do vehículo particular ou do transporte público, non? Entón, nos apostamos por un modelo de cidade compacta, un modelo urbano compacto que é moito máis eficiente no uso do territorio e tamén no uso dos recursos públicos que ese modelo expansivo. De feito, a Unión Europea marcou para 2050 un obxectivo de consumo cero de solo, é un obxectivo ambicioso, pero a única forma de que nos acheguemos a ese obxectivo é justamente apostar por un modelo urbano compacto. Apostamos tamén por un modelo de cidade verde. Unha cidade verde é unha cidade onde a natureza está presente en todos os espazos públicos, non únicamente nos parques, que aquí en Santiago temos moitos e son moi bons, e isto é un motivo de orgullo, pero tamén nas rúas, nas prazas, necesitamos máis árbores. As árbores son aliadas imprescindibles na loita contra o cambio climático. Temos que ter máis árbores que dían sombra no brao, árbores que nos producen moitos beneficios a nós e ás outras especies coas que compartimos o planeta. E necesitamos tamén espazos públicos que incorporen máis superficies permeables
que permitan que a auga cando chove se infiltre no terreo e evitar problemas de inundacións como os que sufrimos este inverno e que probablemente nun contexto de cambio climático van ser cada vez máis frecuentes e máis graves. E despois falaba da cidade equitativa. Unha cidade equitativa é unha cidade onde os espazos públicos poden ser utilizados por todas as persoas independentemente da súa condición. Iso implica reducir ou avanzar gradualmente na reducción de barreiras de todo tipo. É unha cidade na que os espazos públicos poden ser utilizados tamén por todas as persoas que se poden sentir seguras e protegidas en todo momento, e aí teñen que estar ben deseñados. É unha cidade, falabas antes do tema da vivenda, unha cidade onde todas as persoas poden acceder a unha vivenda digna e adecuada sen ter que dedicar a eso gran parte dos seus ingresos, e para iso é fundamental, e seguro que falamos despois deste tema, apostar pola vivenda pública. Agora mesmo non existe aquí un parque de vivenda pública, a diferenza do que acontece en outros lugares de Europa, onde sí que apostaron por ese modelo, porque sí que entenderon dende hai tempo que a vivenda pública é un piar fundamental do estado de benestar. Ese é o modelo de cidade no que está traballando o seu departamento, concelleiro, e cales son os principais retos a nivel urbanístico que se marcan para este mandato e coa vista nos seguintes, porque o que se trata é de planificar a Compostela do futuro. Sí, sobre todo en urbanismo é moi importante a planificación. Sí, decía antes a Xulia Guntín, a presidenta da Asociación de Veciños Bedesma, que, por exemplo, no entorno de Santa Marta é o que é veciña desa zona e que o que sentía era que foi mal planificada no seu momento e que ahora están sufrindo os problemas desa mala planificación, non? Por iso é importante planificar para o presente e, sobre todo, para o futuro de quen vai a habitar a cidade nos vindeiros anos. Sí, efectivamente, escoitei antes a Xulia Guntín e pensei, ten toda a razón, a planificación é fundamental porque os erros de planificación duran durante moitas décadas, temos moitísimos exemplos disto. Entón, en urbanismo é moi importante pensar a longo prazo. Hai cousas que hai cuestións máis urxentes que temos que abordar polo menos a medio prazo, pero despois hai outras cuestións que hai que pensar a longo prazo, non? Sobre todo as cuestións máis de forma urbana, máis físicas, non? Desafíos temos moitos, a maior parte deles, ou se cadra todos eles compartidos con outras cidades de Europa e do mundo, non temos desafíos que sean exclusivos de Santiago de Compostela, é certo que aquí algúns teñen máis importancia que noutras cidades. Eu sí que destaco moito un desafío sobre o que temos que traballar, sobre o que estamos traballando, que é moi importante, que é o de conseguir un aproveitamento máis eficiente do parque residencial que xa temos, do que xa existe. Temos que aproveitar millor o que xa hai. En ese sentido, xa estamos traballando en dúas direccións, con dúas medidas que xa son coñecidas. Por un lado, a creación dunha empresa municipal de vivenda que se vai centrar, ou a nosa intención é que se centre na rehabilitación do que xa existe, e tamén a través de ferramentas que temos, como por exemplo o Rexistro de Soares, que serven para fomentar a rehabilitación, a recuperación do patrimonio inmobiliario. Hai uns días, o 25 de abril, justamente ditei a orde de inclusión no Rexistro de Soares de 4 inmobles con declaración de ruína na cidade histórica que se van sacar a poxa pública no prazo dun ano, como marca a lei do solo de Galicia, e que terán que ser rehabilitados, non? Entón, temos que utilizar esas ferramentas e moitas outras, porque o problema, o desafío do aproveitamento máis eficiente do parque residencial existente é complexo, é un fenómeno complexo, un problema estrutural, e hai que abordarlo con varias medidas, e tamén hai que abordarlo con colaboración entre administracións. Creo que isto é moi importante. Ninguna administración en solitario vai ser capaz de solucionar este problema. Vamos a abrir mesa, concelleiro, vamos a saudar ao resto dos integrantes. Está connosco Natalia Alvaredo, que é responsable de urbanismo do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia. Que tal? Moi bo día. Bo día. Tamén con nos María José Piñeira, que é profesora de Xeografía Humana, experta en análise de xeografía regional na Universidade de Santiago. Que tal? Moi bo día. E tamén con nos Manuel Rodríguez, que é o director da Fundación RIA. Que tal, Manuel? Bo día. Bo día. Quédome contigo, Manuel. Contanos que é a Fundación RIA, como nace a Fundación RIA e cales son os seus obxectivos. Digo por presentarnos e coñecernos todos. Bueno, pois a Fundación RIA é unha xencia sen ánimo de lucro, independente, promovida polo arquitecto David Chipperfield, que nace principalmente coas preocupacións que estamos tratando hoxe aquí, non? Un pouco o estado dos entornos onde habitamos, unha planificación, un desenvolvemento que descuidou, en moitos casos, o patrimonio construído, cultural, o patrimonio natural, e que perdeu polo camiño gran parte da identidade deses lugares, non? Nos que se desenvolveu. E, ademais, pois, con un propósito que é o de promover, na medida do posible, pois, o desenvolvemento sostible de Galicia, non? Entón, para iso, pois, facemos desde estudios, análises, un pouco deseñando proxectos piloto, a un nivel máis estratégico, quizás, pero
sobre todo, promover o debate e intentar favorecer os consensos ou as conexións entre diferentes axentes. Falábamos agora co concelleiro, con Iago Lestegás, sobre o modelo de cidade ao que aspira Santiago. Natalia, cales deberían de ser os referentes nos que debe mirarse Compostela para deseñar ese modelo de cidade do futuro? Bueno, a ver, en realidade, o maior referente o que se debería mirar penso que é a Compostela anterior. É dicir, sempre temos que entender o que temos que ver que cuestións son relevantes para o futuro e pensala dende como a vivimos nós. Os referentes, hai moitos e hai cidades que están facendo ben unhas cousas, hai outras que están facendo ben outras, pero en realidade penso que é un traballo interior. Eu traballei anos en Barcelona e para min aquela cidade o que ten é que dende as institucións, dende a academia, sempre a están poñendo a proba. E é porque levan moitos anos estudiándoa e moitos anos intentando ver como mellorala. E por eso salen cousas innovadoras, non? E por eso teñen esta visión que un pouco dende lonxe podemos chegar incluso hasta admirar, porque a coñecen moi ben. E entón, eu penso que é importante eso, é coñecer ben como usamos nosa cidade. Manuel, en túa opinión, cales deberían de ser as referencias? Eu concordo moito con Natalia. Moitas veces, cando se nos pregunta aos arquitectos cal é a cidade que imaginamos, a cidade do futuro, eu recordo un profesor que tuve, Josep Boigas, que decía, a cidade do futuro é esa mesma que ves pola ventana que é a cidade existente. É máis recompoñer, digamos, restituir os valores desa cidade, sexen identitarios, de calidade ambiental, etc., de funcionalidade, pero traballando co que xa existe. E non, digamos, nunca vamos ter a capacidade nin a posibilidade de crear unha cidade nova, ideal, que responda a todas as nosas necesidades, senón que vamos ter que traballar sempre co que xa está construído e o que é existente. Non? E sobre todo, María José, pensando nos veciños, non? Hai que idear unha cidade pensando en quen habita. Claro, eu penso que é o gran reto, non? É que moitas veces perdimos ese referente, quizáis, pois polos modelos de crecemento que facía antes referencia Iago, non? De que foi un crecemento explosivo, sen precedentes, moitas veces. Tivemos o precedente anterior nos anos 60, 70, non? Cos barrios que se crearon nese momento, con un tipo de urbanismo tamén diferente. Se expulsou moitas veces da cidade poboación, precisamente polo encarecemento da vivenda, porque había outras oportunidades nos concellos limítrofes e demais. Penso que agora hai que volver a recuperar pois ideais que tiñamos no urbanismo hai algúns séculos, non? De cidades habitables, cidades que pensen nas persoas, cidades camiñables. Eu sempre digo, hai que recuperar o que é a habitabilidade e o conforto urbano, non? De facer que as cidades volvan a ser sitios vivibles polos residentes, non? De feito, hoxe está aquí en Santiago Francisco Tonucci, non? Que vai a ser investido honoris causa e é un referente neste sentido, concelleiro. Estivemos con el agora, antes de vir para aquí, estivemos, xusto saín, eles seguían un cachiño máis, estivemos varios concelleiros, estivo a alcaldesa, varios concelleiros, concelleiras, persoal técnico tamén, estivemos falando con el durante un bon anaco destas cuestións, falábamos moito justamente eso, que eu mencionei antes, ¿no? da importancia de deseñar a cidade, os espazos públicos, sobre todo, para que todas as persoas, por exemplo, os cativos e as cativas, poidan xogar na rúa, que é unha realidade que cada vez vemos menos. Non sei, bueno, eu creo que a nosa xeración sí que eu xoguei na rúa, pero probablemente a última xeración, non? Ademais, eu xoguei na rúa nunha cidade do mesmo tamaño que Santiago, non? Que é Lugo. Eu creo que nós temos que ir cara a espazos públicos. Os espazos públicos que se fixeron nas últimas décadas non son espazos públicos de calidade. De feito, os espazos públicos que nos gustan, os espazos públicos onde nos gusta estar tomando un café ou sentados nun banco, non son, na súa maioría, se reflexionamos, espazos públicos de hai máis de 100 anos. Claramente todos anteriores aos anos 50, o desarrollismo franquista, que foi cando cambiou o modelo de cidade que mencionaba María José, non? E nós temos que aprender, tamén moi de acordo co que dicía Natalia, temos que aprender do que temos aquí, da nosa propia cidade, tamén de moitas outras, pero tamén da nosa propia cidade, de como son os espazos públicos que son vivibles
e onde, nalgúns deles, sí que ás veces, por exemplo, na Praza de San Martiño, aínda se ven cativos xogando algunhas tardes. Dos poucos espacios, concelleiro, que Probablemente o quedan, único da cidade histórica onde se ven cativos xogando a día de hoxe. Sí, entón quédase con esta idea, non, de Santiago como referente para Santiago. Saíron nomes, Barcelona, outras cidades, a alcaldesa mencionaba Viena tamén. Non sei se no seu departamento vostede ten algunha preferencia ou collen exemplos de diferentes cidades. Eu teño preferencias persoais, froito de vivencias de vivencias persoais, claro, non? Pues, Barcelona, efectivamente, que é probablemente a cidade máis estudada dende un punto de vista urbanístico e de vivenda do mundo. Barcelona é un obxecto de estudo dende hai moito tempo. Barcelona é un exemplo para moitas cousas, por exemplo, algunhas intervencións que fixeron nos últimos anos sobre espazos públicos para renaturalizar certos espazos públicos. Falase moito do caso de Conseil de Cent, non? Que é unha rúa que se reformulou hai pouco, pois é un exemplo que fixeron ali. É un exemplo que se fixo en Copenhague dende hai xa moitos anos en materia de mobilidade ciclista e con moitas outras cuestións, tamén ligado a certas figuras que hai ali que traballan moi ben. Escandinavia en xeral, bueno, eu vivín ali en Noruega e tamén son un exemplo de moitas cousas interesantes. Bolonia, a Bolonia da súa época, cando empezaron a rehabilitar o centro histórico, foi un exemplo de rehabilitación urbana sen xentrificación, digamos, non? Ainda que despois as cousas foron cambiando. En fin, en Lisboa, por exemplo, hai algúns casos interesantes de protección do comercio histórico, dos que tamén podemos aprender. Bueno, hai ningunha cidade é un exemplo para todo. Hai que ir collendo o mellor de cada unha. Claro, as cidades, algunhas cidades acertan en algunhas cousas e temos que aprender deses acertos. Pero, sen dúbida, ese é o camiño, María José. Non esquecerse de que a cidade ten que ser diseñada e pensada para quen habita e non só pensando que eu creo que igual é o problema que lle pasou a Compostela, non en que nos visita. Claro. E que nós sempre falamos de que, ademais, en Compostela temos dous tipos de residentes, non? Temos os residentes, digamos, permanentes, que mercan unha vivenda, non? E que nos aparecen nos censos de poboación como residentes fixos, pero temos unha población flotante a que se refería anteriormente, que é todo o estudiantado, non? Que vai ligada á identidade de Compostela. É dicir, Compostela é unha cidade universitaria e nos entendemos pois, que os estudantes son asentes urbanos porque fan cidade tamén. É dicir, están nuns espazos, ocupan uns espazos públicos, os disfrutan, utilizan os mercados, os comercios, e hai que recuperar isto, non? Hai que telo moi en conta, porque se solamente nos centramos nun sector de poboación que tamén temos en Compostela, que o visitante, o turista, non? Que pernota, que tamén é moi importante, e demais para o conxunto de cidade, podemos caer no risco de que eu sempre digo que todas as funcións urbanas poden convivir sempre que haxa, e volvemos ao concepto, planificación e xestión, non? Hai casos noutras cidades onde conviven perfectamente, o problema é cando a balanza se inclina en función dunha función ou outra, non? Aí onde xorden os problemas. Aproveito e lanzo a pregunta aos outros tres integrantes da mesa. Está en perigo a esencia de Santiago, tal e como a coñecemos? Natalia? É unha pregunta complicada. Eu penso que a esencia da cidade a fan os cidadáns e, en realidade, é o que nos temos que plantexar un pouco que é o que queremos os que vivimos aquí para a cidade e como é esa convivencia con eses outros axentes externos e como queremos vivir entre todos. Entón, a esencia da cidade, entendo que a esencia que ten a cidade é a que os cidadáns teñen nese momento, co cual... Sí, no, pregunto porque o fío do que comentaba María José, moitas veces temos a sensación de que a cidade nos está expulsando porque é moi difícil poder vivir en Santiago, os alquileres están moi caros, comprar unha vivenda, acabamos marchando os concellos limítrofes e incluso os estudiantes, non? Están tendo cada vez máis complicacións para poder vivir na cidade, están alquilando pisos no Milladoiro, en Bertamiráns. A iso me refería cando quizá, non sei se credes que pode estar en risco a esencia de Santiago tal e como a coñecíamos ata de agora, Manuel. A ver,
Penso que sí, xustamente un pouco na mesma liña, no? A multifuncionalidade, a provisión de servicios, a habitabilidade, o confort que poda ter esas persoas para habitar un lugar é moi importante para que a poboación decida seguir aí, no? Falaba antes con María José unha iniciativa que houve unha estrategia urbana, digamos, que houve en Barcelona que tiña aquel eslogan de Barcelona Posat Guapa, que era Barcelona Ponte Guapa, que era unhas intervencións nas rúas, nas fachadas, para mellorar toda a imaxe de Barcelona nunha Barcelona máis degradada. Co mellor, digamos que aquí podemos cometer un pelín ese error de querer solamente ese estético, pero despois eles tamén se deron conta. Eu estudiei en Barcelona, participei ali nunha iniciativa que chamaba Arquitectos de Cabecera, que ao final o que trataba era de traspasar a fachada, realmente entender o que había dentro, e dentro había infravivenda, había problemas de accesibilidade, había persoas maiores que non podían salir á rúa, había un pouco masificación, digamos, neses barrios, e ao final necesitas traspasar esas fachadas, porque aquí realmente información non falta das fachadas do centro, no? Está moi ben catalogado e hai un traballo magnífico que foi levando o Consorcio de Santiago desde hai moito tempo e as autoridades, pero, claro, quizás non se traspasou de todo esa fachada e non entendemos ben cales son esas realidades e non sabemos atender perfectamente a elas, non? Máis a nivel funcional que a nivel estético. De todas maneiras, perdón, non sei se... Sí. O que me refería un pouco tamén era eso, que en realidad a esencia da cidade cambia co tempo. Agora non podemos considerar a cidade o centro histórico solamente. Está todo o que comentaban antes do ensanche, todas as aldeas, todos os núcleos periféricos que tamén aportan á cidade. Entón, a esencia da cidade, cale? Hacia onde que o centro volva a ter vida? Sí, por suposto, pero entender todo o conxunto o que eu penso que é no que hai que traballar para saber cal é esa esencia que queremos ter. Concelleiro, cal é a esencia que queremos ter? Pois un pouco ao fío da pregunta que fai Natalia, non? Depende do que entendemos por esencia, non? Si por esencia entendemos o que se entende moitas veces que é a autenticidade, pois si certamente a autenticidade entendido como este carácter único dun lugar está en crise como está en crise en moitas cidades do mundo nun contexto de globalización e sobre todo nas cidades que son destinos turísticos porque teñen un atractivo patrimonial, cultural, etc. Co cal dase a circunstancia un pouco sorprendente ou curiosa de que justamente os lugares que teñen máis carácter, entre comillas, non? Ou máis autenticidade ou máis valor patrimonial cultural son as que máis están vendo desaparecer esa autenticidade. Eu que creo que sí que está en risco e o que creo que temos que conter, estamos traballando para facelo, é a función residencial de certas zonas da cidade, sobre todo a cidade histórica, nun contexto de especialización noutros usos que non son residenciais, non? E iso vese na esfera da vivenda, pero vese tamén, por exemplo, na esfera do comercio, que é unha cuestión fundamental para a esfera da vivenda. Si queremos unha cidade histórica ou unhos barrios en xeral habitables e habitados, ten que haber unha oferta suficiente de comercio de proximidade que responda ás necesidades da comunidade local, da poboación local. E iso, o comercio de proximidade, sí que está en risco por unha serie de cuestións que todos coñecemos, dende a popularización e expansión do comercio online, pero tamén é unha cuestión de planificación, a concentración de grandes superficies en parques industriais e polígonos industriais que deberían destinarse a outras cousas, porque os parques empresariais e polígonos industriais deberían destinarse a aquelas actividades que non se poden implantar nos barrios porque son molestas para a veciñanza, non para poñer supermercados, non para poñer comercio ao retallo, non? E despois vemos tamén a especialización de certas zonas en un tipo de comercio que non responde ás necesidades da poboación local. E iso é outro desafío que podía ter mencionado tamén ao principio. Sí, e falábamos, e o facías ti antes o inicio, concelleiro, o problema para acceder a unha vivenda. Sei que estades traballando, esta medida sobre a mesa, está esa empresa municipal de vivenda que queredes impulsar. E decías antes, non tanto construir, senón aproveitar o que hai, non? Ese é un pouco o camiño que se quere seguir. Sí, porque, mira, de acordo co INE, o último censo de 2021 temos case 57.000 vivendas no municipio de Santiago. Algo menos de 57.000 vivendas. Tamén o fío do que comentaba María José, persoas empadroadas hai algo menos de 100.000, estamos aí chegando a este 1.000, e despois o IGE estima 16.000 persoas que viven aquí pero que non están empadroadas. Entón, poñamos unha poboación real
de feito de 116.000 persoas, non? Dando por datos dando por válidos eses datos. Teríamos 57.000 vivendas para 116.000 persoas. Tocamos a 2 persoas por vivenda. Entón, o parque habitacional que temos non debería ser insuficiente para atender as necesidades habitacionais da xente que aquí vive se estivese ben aproveitado. Non está ben aproveitado. Hai moita vivenda baleira. Que é posible. Aí está cuantificado. De acordo co INE, 6.198 vivendas baleiras. É unha cifra que sempre se cuestiona moito, hai que falar de 4.000, baseado noutro tipo de, creo que de consumos de auga, pero señan 4.000 ou señan 6.198 é un stock importante de vivenda que está desaproveitada. Por iso o tema do rexistro de soares, que é unha forma que nos temos de actuar a través da disciplina urbanística para que se poña en uso e se rehabilite ese patrimonio. Como traelas ao mercado? Como poñelas no mercado esas vivendas? Porque hai quen prefire tela vacía que, por exemplo, alquilala. Pois, bueno, é un debate que se dá en moitísimos lugares do mundo. Parece que ninguén atopou a solución en definitiva. Oxalá atopemos nós. Igual estou sendo demasiado ambicioso. É certo que, por exemplo, moitas administracións, dende o propio Concello de Santiago, hai anos, ata a Xunta de Galicia puxeron en marcha medidas para promover que se puxesen no mercado esas vivendas a través de axudas, a rehabilitación, a través de certas garantías. Non funcionaron nin as da administración local nin as da administración autonómica. Entón, parece que esa vía que, bueno, non digo que non se deba seguir explorando, pero os casos que coñezo polo menos non funcionaron. Non sei se alguén dos restos das persoas que están aquí poderán ter algún exemplo interesante, pero ese tipo de programas que eu coñeza non funcionan, pero sí que eu creo que a través das ferramentas que temos urbanísticas, porque é unha obriga manter as edificacións, é unha obriga conservalas, é unha obriga rehabilitalas, é unha obriga destinalas aos usos previstos no planeamento, non? Entón, se nós a través da disciplina urbanística, cos recursos que temos, que son limitados, somos capaces de que polo menos unha parte desas vivendas se poñan no mercado e se rehabiliten, tería sido, eu creo que un éxito. Pedía ideas, propostas. O concelleiro Natalia, Manuel, María José, non sei que ideas se vos ocorren para poder convencer a esa xente propietaria de pisos que están baleiros para que os poñan en uso, para que os poñan no mercado. Manuel. Eu creo que esta pode ser María José un pouco máis. Vamos pasando a bola, pois venga, María José. Eu penso que non hai unha fórmula única, sino que haberá que combinar varias fórmulas, non? Coñecer, bueno, coñezo algúns casos, por exemplo, que a través de, está moi ben o tema da empresa municipal de vivenda que se volva a poñer en marcha con uns plans, digamos, de reactivación de vivenda baleira, por exemplo, no mercado público ou no mercado da vivenda e demais. Bueno, coñezo casos nos que algúns concellos están funcionando como a través da empresa municipal como intermediadores entre os propietarios e os demandantes, pois como se fora unha plataforma de fotocasa, vamos a chamarlle así, pero municipal, na que, digamos, pois en función das túas demandas, pois si eres, por exemplo, en función dos perfis, non, dos demandantes, pois podas ter unha vivenda en distintas partes da cidade en función pois da túa renda ou da túa necesidade. Pois eu necesito unha vivenda que teña solamente unha habitación e a miña renda é tal. Miro nesta plataforma e vexo, non? A intermediación que supón? A intermediación supón, nestes casos, nos que as entidades municipais garanten ao propietario un aluguer, este ocupado ou non, garanten, porque aquí temos tamén moito medo a que nos estropeen os nosos pisos, non? E as nosas vivendas. Todavía unha sensibilidade que pervive, non? Na poboación. Non vou a poñelo en aluguer porque me poden destrozar o piso, non? E penso que iso é unha barreira que hai que ir superando tamén. Entón, bueno, pois a través estas entidades municipais axudan na rehabilitación ou no acondicionamento da vivenda se fai falta e van recuperando a través do alugueiro, non? En acordos cos propietarios e están funcionando en algúns casos. Concordo totalmente co que di Iago de que hai medidas urbanísticas tamén que permiten poñer a vivenda que este xa entrando moitas veces en procesos de degradación importantes porque non se atende o seu coidado. Asistimos moitas veces nos centros históricos de moitas cidades galegas de como se deixaron caer
os edificios, ás veces tamén para entrar en procesos de renovación urbana, non, que interesaban. Neses casos, urbanísticamente hai ferramentas pois, para obligar en certa medida que se manteñan, non? E, bueno, pois poden sacar unha serie de beneficios mediante alugueiros, non? A baixo coste de mercado, é dicir, habería que buscar distintas fórmulas. Como di Iago, ter a varita máxica que che dé cada solución é super complicado, sobre todo porque sentimos, eu penso que aquí sobre todo, todavía seguimos moi aferrados á nosa propiedade. Nos falamos outro día que estiven en Palma, non? Decía unha compañeira, bueno, es que as vivendas foron huchas, non, de cemento, é dicir, foron inversións, investimentos nas que fomos poñendo os nosos cartos e demais, e claro, soltalas agora así como que perdemos esa propiedade, non? Ou temos a conciencia de que mellor se pode poñer en perigo a nosa propiedade, cando hai outras fórmulas pois, de cesión en usufrutos. Bueno, hai moitas opcións de que se están baraxando en distintas cidades, pero eu penso que solamente unha acción vai ser complicada. Haberá que buscar distintos combinacións de fórmulas que tamén destinadas a distintos perfis de poboación, que neso comentábamos antes con Manuel, é dicir, é certo que Barcelona é un laboratorio, fixo moitos estudios, teñen moitos datos, coñecen moi ben a realidade das distintas pezas que compoñen o mosaico urbano, porque aquí falamos de cidade, pero ao final a cidade son distintas pezas dun puzzle con distintos perfis sociais, económicos e demais, e que penso que iso hai que telo moi en conta para dar solucións reais. Manuel. Sí, un pouco abundando neso e tamén de que maneira podemos coñecer a nosa cidade é algo que nós tratamos de promover un pouco desta Fundación Ría, pero son esas colaboracións entre as universidades, os estudiantes, as corporacións municipais, porque ao final eses estudantes, sexan de arquitectura, de xeografía, incluso de economía, de outras ciencias, non? No momento de estudiar están desexosos de volcar o seu coñecemento, o seu esforzo en algo que valga a pena. E, polo tanto, eses formatos nos que a universidade pode traballar conxuntamente en entornos reais, en barrios degradados ou non tan degradados, catalogar, cartografiar, etc., van recollendo un montón de información que é imposible para un goberno municipal alcanzar. Ao final son decenas de estudiantes que falan con todos, que sen prexuizos, sobre todo sen prexuizos da xente que é preguntada, que sempre se pregunta se son do catastro, se son de algún tema, non? Pero nese caso, en todos esos procesos que eu participei en varios, xa en Barcelona, que traballamos no barrio do Raval con esta iniciativa de arquitectos de cabecera, ou aquí mesmo que promovimos algún proxecto no Concello da Ribeira, traballando no propio Porto, nas áreas verdes e no centro, recaba unha cantidad de información que é valiosísima para poder tomar decisións. E neste sentido, alimentar esas fontes de información para poder ter tomar unhas decisións informadas é moi clave, sexa no asunto de vivendas, sexa na reurbanización dunha rúa, na mobilidade, etc. Natalia. Bueno, sen dúbida, o que comentan os compañeiros, estou totalmente de acordo. Primeiro hai que coñecer o parque inmobiliario que temos, coñecer os usuarios que utilizan, entender as posibles compatibilidades que pode chegar a haber entre eles, entender se o parque existente resolve as necesidades que temos hoxe en día ou non, e a partir de aí buscar esas fórmulas que comentaba María José, buscar a maneira que funcione aquí, dar esa seguridade aos propietarios tamén, ou sobre todo tamén entender como cambiar esta cultura que temos, non só no aspecto da vivenda, tamén no que comentábamos antes da mobilidade, de como utilizar os espazos. É un traballo que a cidadanía tamén ten que estar convencida de que quere facer, porque o noso modo de vida ten que cambiar. Bueno, un pouco fío do que comentaba María José antes, que facía unha reflexión moi interesante sobre a propiedade e a nosa relación coa propiedade. Claro, os foros redivíronse aquí hai 100 anos. É dicir que a propiedade é recente, non? Para moitísimas persoas. Entón, bueno, é unha cuestión a relación que temos aquí coa propiedade, temos que coñecela tamén, non? Temos que entendela. E despois o que significou efectivamente a vivenda como o que sigue significando como aforro,
para as persoas, non? E como medio de investimento e demais. O peso do sector inmobiliario, tándem co turístico e co financeiro, no sur de Europa en xeral, en España, en Portugal, en Grecia tamén, non? É moi grande. E iso tamén ten unha repercusión sobre este tipo de cuestións, non? Despois tamén, bueno, eu creo que a min preocúpame que creo que a nivel mediático está tendo moita presenza certas actuacións que creo que son anecdóticas, non? Que pasan, pues, en algúns casos, con algúns inquilinos, non? Eu creo que, claro, que o peso que eso está tendo a nivel mediático, certas cuestións que eu estou seguro que son anecdóticas, porque eu coñezo moitas persoas inquilinas. As cifras son, iba a decir ridículas non, pero estamos falando de un 0,01% de casos judicializados ocupacións, quer dizer, estamos falando dunha mínima porcentaxe. Eu creo que ese tipo de cuestións que existen, pero que son anecdóticas, e todos coñecemos moitas persoas que viven de alugueiro. Eu vivín de alugueiro ata hai moi pouco, sempre deixei os pisos en perfecto estado, a maior parte da xente faino, pero eu creo que a repercusión que ten a nivel mediático eses casos anecdóticos están facendo que moita xente teña medo de poñer as súas propiedades en alugueiro. E iso é un problema. Fomentado, decías agora, mediáticamente, pero tamén por certos gobernos, facendo da ocupación pois causa que teñen ese discurso, efectivamente. Entón eu creo que iso está desanimando moita xente a poñer as súas propiedades no alugueiro. Esencialmente a cuestión das vivendas turístico, que están marcando a fisionomía das cidades e o presente e o futuro das cidades, non só na nosa, é un debate que se está producindo en moitísimas cidades españolas e europeas tamén, as de uso turístico, que xa non son vivendas, e, por tanto, eu discutiría incluso o termo vivenda de uso turístico, non? Preferiría falar de pisos turísticos, porque no momento en que teñen uso turístico xa non é unha vivenda, non? Pero deixa de ser unha vivenda. E, por tanto, efectivamente, eso reduce a oferta de vivenda en alugueiro. Eso é un problema aquí, é un problema en moitísimas outras cidades, que cada vez máis cidades están tomando medidas. En Santiago empezouse xa hai anos, inicialmente pola cidade histórica, non? Onde se modificou o plan especial para excluir o uso turístico da vivenda, despois modificouse o plan xeral para o resto do municipio e, bueno, agora, como é sabido, estamos traballando nesa ordenanza complementaria, pero quero insistir en que esta cuestión está regulada en Santiago de Compostela. Hai normativa urbanística, de feito Santiago foi pioneira nese sentido, en regularlo primeiro na cidade histórica a través do plan especial e despois no resto do municipio a través do plan xeral. E nós, a través de urbanismo, actuamos tamén para que se cumpra, lóxicamente, o planeamento urbanístico. Esa ordenanza complementaria, se estaba escoitando anterior mesa, xa vos tedes conta que eu son moi de plazos, hai algún plazo? Deixei de dalo, eso. Antes do verán. Sí, por suposto. Desde verán. Por suposto, sí. Por suposto. Inminente, entón, pues estamos en maio. Inminente, sí, inminente. Sí, a min gustaríame tela sacado antes, pero, bueno, tamén para min foi unha lección, primeiro, dos tempos da administración, que bueno, que lóxicamente son os que son, e todo o mundo sabe, e despois tamén da complexidade xurídica de certas cuestións urbanísticas que cada vez é maior, e poderíamos falar tamén da judicialización do urbanismo e de todo eso o que iso implica para a dificultade de planificar e que cada vez está menos no terreo dos arquitectos e máis no terreo dos xuristas. Bueno, pois falemos. Aquí hai dos arquitectos na mesa, ademais do concelleiro. Natalia, Manuel, é algo que lles preocupa? Pois a verdade é que sí, sobre todo polo que comenta Iago, polos tempos que implica esta situación, en que conformar un pouco como funciona todo e acabamos ceñíndonos casi as letras e moitas veces este é un problema para, bueno, pues para sacar adiante cuestións físicas, digamos así. Manuel? Sí, eu incluso indo un pouco máis no detalle do propio proxecto, non? Os procesos de contratación, que, ao final, digamos que teñen que ser procesos os de deseño dunha intervención pública, se no espacio público ou nun edificio, non? Procesos que sexan creativos, compartidos, abertos, que se podan contrapoñer diferentes opcións basadas en análises rigurosos que senten unhas bases, non? En ese sentido, pois, cos concursos, por exemplo, son algo que moitas dos gobernos teñen medo, porque parece que son prazos moi longos, procesos complexos, impugnables. Entonces, eso é un
medo que lles pode ocurrir, que non cumplan cos plazos, non? Pero realmente creo que é moi compartido entre todos desta mesa, sobre todo co Colexio de Arquitectos, a necesidade de promover que esas contratacións, que esos procesos creativos de diseño das nosas cidades e dos nosos espazos, pois que sexan por concursos, non tanto por unha oferta económica únicamente, senón que se contrapoñan as diferentes propostas e que aí se poda un pouco poñer a parte creativa e a parte de deseño no centro da decisión e non solo pois unha cuestión máis económica ou se administrativamente un pouco máis áxil ou non. Voltando ao tema das BUT, das vivendas de uso turístico ou pisos de uso turístico que decía o concelleiro, cando se fala do modelo de cidade que se está a diseñar, non podemos perder de vista en que cidade vivimos, Santiago de Compostela, que está moi ligada ao turismo. Iso tamén ten que ter sido en conta, non? Lía estes días, bueno, seguro que vos tamén o bichedes, que en Italia se están tomando medidas contra o turismo, Venecia vai a cobrar 5 euros os visitantes só por entrar na cidade, 5 euros. Milán vai a prohibir a venta de pizzas despois da medianoite, bueno, son titulares, digamos, que chaman a atención. Hai que telo en conta, a hora de diseñar o modelo de cidade, que a nosa é unha cidade que está moi volcada hacia o turismo. Pois sí, a min outro día en Palma me decían que leran tamén que Santiago iba a prohibir a entrada de turistas. Curioso, porque isto foi a raíz dunha entrevista precisamente na cadena SER da teniente de alcaldesa María Louzao, que simplemente fixo a reflexión de que eran partidarios de estudar a posibilidade de regular os fluxos de visitantes e desa análise, desa reflexión que fixo a teniente de alcaldesa, a sensación que quedou é que se iban a prohibir os turistas na cidade. Como prohíbes os turistas na cidade, non? Efectivamente. Eso é porque tamén está como moi encendido o debate en torno ao turismo. Sí, está moitas veces endemoniado, non? Se está, digamos, endemoniando a actividade turística cando realmente volvemos ao mesmo. E parece que nos reiteramos, non? O tema é de planificar. É dicir, pode haber turistas, o que pasa é que hai que xestionar o fluxo de turistas, non? Por que partes se moven na cidade, non? Falabades antes de zonas tensionadas en canto a vivenda e demais. Tamén podemos falar de cal é a capacidade de carga, non? Que teñen as rúas, sobre todo vinculándose a anterior mesa, non? De mobilidade, non? Podemos ter zonas moi saturadas porque digamos que toda a sinalética ou parte da sinalética o mellor pode incidir en que todo o mundo vaya polos mesmos sitios, non? Cando o mellor, bueno, pois repensando un pouco por onde se moven, por onde poderían ir, como poderían convivir cos residentes e demais, pois serían as cuestións nas que teríamos que pararnos e reflexionar. Non se trata de prohibir a entrada a turistas. Manuel Asinte. Sí, porque ademais moitas veces falamos da planificación, ou falta de planificación. Neste caso son planificacións que responden a diferentes lógicas. Nun momento era unha planificación que respondía á lógica de canto máis mellor porque nos vai traer riqueza, ou a planificación dos barrios periféricos. Non, hai que planificalos fora, conectados con a autopista, porque vamos en coche, entón teñen que ir fora. Claro, agora cambiamos completamente as lógicas. Agora é unha cuestión dos turismos, pois, si son máis caros, contaminan, estamos máis desconectados, ou son monifuncionais, por lo tanto, necesitamos aportarlle servizos tanto ao centro como ás periferias e agora temos que planificar pero noutras lógicas, o que non tería sentido é seguir planificando na mesma lógica que tuvemos hai 20 anos, non? Natalia? Sí, sen dúbida que volvendo un pouco a aquelo da esencia, Santiago sempre recolleu a xente, sempre foi en certo modo turística, non? E penso que hoxendía pode seguir sendo, como comentan os compañeiros, entendendo ben como, pero é algo moi particular de Santiago e que de alguma maneira tamén nos posiciona no mundo, non? Entón, bueno, tamén hai que ver a parte un pouco positiva, non? E ver como incorporalo o que nos queremos, a como queremos vivir. Concelleiro, non se pode pensar o modelo de cidades sen ter en conta esta característica, non? De Santiago moi ligada ao mundo do turismo. Sí, de feito, estou seguro que todos estamos de acordo en que a democratización do turismo é un elemento positivo, é un elemento ademais propio do estado de benestar, pero o turismo non é unha actividade inocua para os territorios onde se produce, non? Ten efectos, ten impactos, algúns positivos e outros negativos.
que non se limiten ademais aos espazos urbanos. Temos, por exemplo, o caso da Praia das Catedrais, que coñezo ben de anos, que foi cambiando, puiden ver dende cativo como foi evolucionando ese lugar ata transformarse nunha cousa que creo que está absolutamente fora de control, non? Temos o caso tamén das Illas Cíes, por exemplo, non? É dicir, que non é un problema o Camiño de Santiago, o sea, non é un problema exclusivamente dos espazos urbanos, non? Pero sí que é certo que nos espazos urbanos, igual que nos demais espazos, nos compétenos máis ben este último caso, require planificación, o que dicía, non? Require unha planificación. Falaba María José da capacidade de carga, non? Efectivamente, claro, nos falamos sobre turismo cando nun territorio se superou esa capacidade de carga, non? E iso vai en contra do propio turismo. Por eso, realmente, as medidas que buscan ordenar o turismo non son medidas, porque dicías ti, en contra do turismo, non? Son medidas realmente para que o turismo seña sostible, para que o turismo seña respectuoso coas comunidades que o reciban e cos territorios, porque senón, se seguimos con este modelo cuantitativo que eu chamo turismo a granel, a situación acabará sendo acabarase volvendo en contra desa propia actividade económica. E preocupa a demonización non do turismo. Fíxese o que llevo a preguntar, a demonización das medidas que se queren adoptar para regular o turismo, porque decía antes María José que a ela lle preguntaban, vanse prohibir os turistas en Santiago? Eso, xa solo plantexar iso, que alguén pense que se van a prohibir, sona como ata ridículo. Bueno, preocúpame un pouco a caricaturización que se poida facer desas medidas, igual que de calquera outra medida que poida tomar un goberno, non? Preocúpame a simplificación que se dá moitas veces no debate público de certas medidas, non? Que como que nunca se chega realmente aos matices das cousas cando falamos de problemas moi complexos, de fenómenos moi complexos sobre os que habría que falar. Pues eu creo que a conversa que estamos tendo hoxe está nos permitindo falar de temas que son complexos con certa calma, eso no debate público non sempre é posible, é unha cousa que eu voto de menos, pero bueno, a mí preocúpame máis o fenómeno en sí que esta simplificación ou caricaturización que se poida facer, que entendo que pode ser máis difícil de evitar. Está salindo moito en esta conversa a planificación, non? Que hai que planificar o Santiago que queremos de cara ao futuro. Antes, na anterior mesa, falouse en concreto dun proxecto que era o do entorno da Praza de Galicia, de Virxe da Cerca, da Senra, decía o Concelleiro de Mobilidade, que se vaya a por en marcha un concurso de ideas para, pois iso, recabar propostas que permitan modificar esa zona. Concelleiro, profundicemos un poquinho nesta proposta na que están traballando. Sí, a ver, esa proposta entra dentro... Nos, un pouco unha idea que temos é que hai que conectar mellor mencionouse antes, non sei se foi Manuel, que hai que conectar mellor as diferentes pezas que forman a cidade, non? Os diferentes elementos. E aí xogan un papel moi especial algunhas vías, avenidas, algunhas delas que están sobredimensionadas, que teñen moitos carrís, moitos máis dos necesarios e que funcionan como barreira entre barrios, non? Temos Cruceiro da Coruña, Xoán 23, Restollal, Romero Donalla, Avenida de Lugo, non? Sobre todo. Despois está o caso da Virxe da Cerca, bueno, todo este eixo que vai dende o Campo da Estrela, ao final da Rúa da Senra, ata, poderíamos dicir, ata San Caetano, que é un eixo que efectivamente xa hai tempo que se tenta actuar sobre el, porque está claramente conxestionado, porque, como dicía antes, creo que foi Miguel, hai beirarrúas que xa non é que non teñan o ancho de 1,80 que teñen que ter para ser accesibles, é que non hai beirarrúa en algúns puntos, entón nós queremos actuar aí, ímolo facer a través dun concurso de ideas, contámolo no seu momento, non se vou dar prazos, pero esperámolo, porque non depende exclusivamente de min, pero querémolo lanzar canto antes, tamén porque, bueno, o concurso vai ter tamén o seu vai ser un concurso probablemente en 2 fases, que un modelo máis sostible, bueno, o que queremos é repensar todo ese eixo, non só a cuestión da mobilidade, que tamén, lóxicamente, porque é fundamental, sino tamén a cuestión do tratamento do espazo público, non? De como vai ser ese espazo público para que a prioridade seña para as persoas, tendo conta que é un ámbito de actuación prioritario que vai mellorar moito o funcionamento da cidade e a conexión norte-sur. É un concurso de ideas, pero entendo que ten que ver hai unhas bases, non? O seu departamento traballou nunha definición que é o que se quere facer. É un concurso de ideas en base a unha idea que vostedes poñen sobre a mesa, non? Cal é esa proposta? Nos queremos por non iba a contar con tanto detalle, pero nos queremos, por un lado, abordar o tema da mobilidade, lóxicamente, dos fluxos, bueno, aí xa comentaremos no seu momento cal é a nosa proposta, digamos, inicial que nos imos facer
nos pregos que despois, lóxicamente, os equipos que participen terán flexibilidade para propoñer outras, non? Pero nos queremos enfocar, digamos, ese concurso, sobre todo, como que pretendemos con el, que obxectivos temos, non? E despois tamén na liña do que eu falaba antes, da calidade do deseño dos espazos públicos, introducir criterios de sostibilidade, pues, o tema que falaba dos pavimentos permeables, do verde urbano, das árbores, etc. Non? É dicir, que vai ir dende o ámbito da mobilidade ata o ámbito máis de deseño, un pouco máis tangible de como teñen que ser eses espazos para que señan atractivos e agradables. Será moi interesante ver cal é esa proposta, porque ademais é un asunto que xerou moito debate e tamén moita polémica na campaña electoral con esa proposta que facía o Partido Popular de soterrar o tráfico cun túnel nesa zona. Que propostas? Abres un concurso de ideas, entonces supoño que aquí os arquitectos que están nesta mesa igual tamén se lanzan a presentar algunha idea, algunha proposta. Non? Vos que faríades con ese entorno da Praza de Galicia, Natalia? A min dá má sensación de que, bueno, a Praza de Galicia obviamente é un punto moi relevante. Tamén me parece importante ter en conta como son os nudos, como son a relación co resto de transversais desa rúa. Creo que donde conflúen é donde en realidade a actividade peonil pode ser máis rica e dá má sensación de que non só entender os fluxos longitudinais que como estamos acostumados a entender, senón tamén como van funcionando as transversales, tamén pode, bueno, tamén penso que hai que reflexionar sobre ese tema. E Manuel? Bueno, unha das cousas que quería decir era que aquí houve tamén unha polémica de que David Chipperfield xa estaba diseñando o Virxe da Cerca e de eso non hai... Desmentimos completamente. E o proceso que está en marcha creo que é moito máis interesante que abrir isto a un concurso de propostas, de ideas que podan ter en conta todas estas circunstancias. Estou moi de acordo con Natalia, porque pareceme que xustamente entender ese fío que conecta desde Plaza de Galicia, digamos, casi ao Totambre, non debería de ser só un punto de inicio e final, senón que é xustamente un punto onde esas perpendiculares chocan e esas perpendiculares se as arrastras chegan á estación intermodal, chegan ás aforas de Santiago e van conectando con ese punto. E seguramente o mellor o tráfico privado non debería de estar tanto nesa línea, senón o que falaban na anterior mesa, eses tráficos circulares que dan volta a Méndoa, co mellor. Pero claro, calquera intervención que fagas limitando un certo tráfico na Virxe da Cerca vai ter obligatoriamente unha complementariedade en Galeras, en Pombal, en Hórreo, en moitas outras rúas, porque hai que xestionar ese tráfico e hai que, digamos, facelo conectable. Antes falaban de intermodalidade, probablemente eses sexan puntos de intercambio modal moi interesantes. En todo caso, falamos, María José, de gañar espazo para os cidadáns que habitan Santiago, non? Facer esa zona máis transitable, máis amable para o peatón. E que ademais a Praza de Galicia, eu entendo, cando ti preguntas onde está o centro da cidade, o centro é a Praza de Galicia. Onde se queda na Praza de Galicia? É dicir, a Praza de Galicia é como un corazón, non, que bombea en dúas direccións. Bombea a xente, é como un nodo, non, de coexión, digamos, antes que falábamos de romper esa fragmentación urbana, non? O casco histórico, digamos, co que sería a parte nova, non? Por chamada de algún, o ensanche, digamos, non? E demais, entón, ter un espacio realmente onde ti te podas sentir a gusto na cidade, porque é un espazo amplo, realmente onde teñas comercio, podas pasear e demais. Obviamente, tens que permitir a circulación aos residentes para que podan achegarse aos seus garaxes e demais. Eu peatonalizaría. Antes comentabas na anterior que peatonalizarías. Eu peatonalizaría. Ao mellor non na súa totalidade, pero meter ao mellor unhas rúas peonís con ao mellor outras de limitación a 20, convertir as rúas. Nos moitas veces en xeografía falamos da antirrúa, non? De que moitas rúas non son rúas, non son espacios de socialización, que como xurdían as rúas, non?
E creo que a ventaxa que ten as nosas cidades, non? En relación a outras, falábamos as americanas, outras, ali vas paseando e che preguntan si che pasa algo, non? Si tal, porque todo o mundo vai en coche. Non, aquí nos facemos vida na rúa, non? Entón, recuperar esa condición de rúa, de espacio de socialización, o que decía Iago de introducir verdes, non? De esponxar os espazos densificados, de volver a toparnos, porque a Plaza de Galicia é un espazo densificado tamén, en canto a edificios que circundan, non? Entón, facelo confortable penso que sería un punto moi atractivo. Vamos cara a unha zona máis peatonalizada? Sí, un pouco na idea na que se está traballando. É a lógica dos tempos tamén, quero dicir, todas as cidades do mundo, case sin excepción, algunha hai, están avanzando nese sentido. Por conectar co que decíamos antes, veremos a nenos xogando nesa zona. Sería bueno, un desexo, non? Sería unha medida do éxito da actuación, non? Para nós esta actuación é moi importante porque queremos tamén plasmar ali nesa intervención un pouco a nosa idea de cidade, dende a mobilidade ata a calidade dos espazos públicos. Non quería rematar esta conversa, que me parece moi interesante tamén todo o que falamos. Decías antes, concelleiro, que hai que aproveitar o que temos, pero tamén a cidade ten que medrar, non? E nesa planificación urbanística que se ten que diseñar a medio e longo plazo, cara onde debería medrar Compostela? Pois, se ten que medrar, tería que facelo cara adentro. É dicir, en todos estes espazos, que a nivel de cualificación urbanística chamanse os solos urbanos non consolidados, que hai moitos, a prioridade teria que ser desenvolver, o sea, executar eses urbanos non consolidados que existen, pues, por exemplo, no Cruceiro da Coruña, na Avenida do Cruceiro da Coruña, quero dicir, hai urbanos non consolidados, hai urbanos non consolidados na Almáciga incluso, bueno, hai en Vista Alegre tamén, hai moitos ámbitos de solo urbano non consolidado que quedaron sin executar, e o lóxico, desde un punto de vista de metabolismo urbano, non? Sería primeiro desenvolver eses ámbitos que están dentro da cidade e que poden contribuir, ademais, a conectar as distintas pezas, isto que se fala de coser a cidade, desde un punto de vista de metabolismo urbano, tería moito máis sentido desenvolver iso antes que desenvolver pezas que están totalmente desconectadas da trama urbana. Natalia? Bueno, Manuel, que vas a beber auga. Sí, que estamos aquí en medio de... No, estou moi de acordo con esa concepción. Non creo que unha nova urbanización desconectada que provoca unha mobilidade de novo que hai que conectar co centro ou onde estén as funcións urbanas, non? Pero sí, a incidencia en mellorar as condicións de habitabilidade e conforto existente, eso é un foco porque realmente o que vai favorecer que a xente tamén quero vivir neses edificios e xustamente, pois eso, coser, densificar, digamos, neses puntos que non están executados e poder, digamos, con proxectos urbanos, pois mellorar esa condición tamén dos espazos públicos para poder, bueno, crear lugares seguros, confortables, atractivos, etc. Natalia, ahora sí. Sí, e, bueno, totalmente de acordo co que comentan e, además, penso que tampouco nos debemos esquecer dos municipios circundantes, que ao final falamos do crecemento do Concello, pero o crecemento do Concello vai máis alá do Concello. Hai que entender Santiago como máis alá de Santiago, non? Entón, en realidade, está crecendo. Penso que aquí o que hai que facer é o que dicen os compañeros, intentar, bueno, pois, non ocupar máis solo e gestionar o que temos da mellor maneira posible. Sona ben todo isto que din, María José? Pois sí, a ver, é certo, é dicir, pode haber moitas bolsas de solo que o que están separando espazos construídos e que se poden aproveitar e, de feito, formar un continuo urbano que se irá, ademais, máis sentimento de residencia, non? Porque moitas veces te sintes que algunhas pezas que resides nelas, pero como que te ves lonxe, non? E iso tamén incide moitas veces, ligando un pouco ca mesa anterior, na percepción de que as cousas están lonxe, non? Que entendo que dicía Xulia, que se te pos a camiñar 35 ou 40 minutos cando tes que chegar a clase, pois ás veces vas apurada. Pero sí que ás veces estas rupturas, non? Estos espazos que non acaban de
consolidarse, que temos pezas do rural, porque ademais tamén é a configuración das nosas cidades, non? Ti te vas a Castela, sales da cidade, tes campo, é unha cidade moi compacta. Aquí non, fomos crecendo a través do rural, non? Que nos rodea, temos un urbano, un paisaxe urbano e tal. Entón, ir consolidando esas pezas tamén axudarán tamén a que se podan interpretar como máis integradas no conxunto urbano. E, obviamente, claro, temos que ter en conta de que temos continuos urbanos que xa entran noutros concellos, non? E se antes decía que temos que planificar, ás veces a planificación tamén é complicada nestas circunstancias, porque as competencias están no concello, quero dicir, son municipais, entón como articulas un proxecto, non, que te articule, aí ven a colaboración moitas veces tamén entre concellos e demais. E tamén non me gustaría marcharme da mesa sin deixar unha idea que, bueno, quería poñer, xa que estamos falando de planeamento urbano, de construir novos conxuntos residenciais e demais, penso que o tema da planificación urbanística debería ir da man do que é o plan de vivenda, porque se pode promover vivenda de promoción privada, obviamente, pero antes estábamos a falar, comentaba Iago, de que era importante o tema da vivenda pública, non? E penso que durante moito tempo houve unha desvinculación importante simplemente por diferentes competencias entre administracións e demais. E claro, se ti tes que construir vivenda pública, tes que, obviamente, o emplazala na algunha localización. E non hai nada mellor que confluyan os intereses, non? Municipais cos autonómicos e que ambas planificacións vayan da man, porque senón o que nos vamos a topar é que non vamos a ter solo vais a ocupar ou vai estar totalmente caótico. Comparte esa idea. Iso que di María José é importantísimo, hai que facer vivenda, pero sin deixar de facer cidade. Durante moitas décadas fixos de vivenda, porque había que atender unha emerxencia habitacional. Estou falando de outros sitios, non necesariamente de Santiago, pero desatendeuse a necesidade de que esas vivendas estivesen integradas na trama urbana, que tivesen servizos, que tivesen conexión e tal. A vivenda hai que facela, pero hai que facela nos emprazamentos adecuados, non? Iso é moi importante. Despois o que dicía Natalia, que meteu que introduciu a realidade metropolitana, é importantísima. Nos planificamos a nivel municipal porque é o que se nos exixe, nos só podemos facelo a nivel municipal, pero o lóxico sería que a planificación fose a escala metropolitana. Interesantísima conversa que estamos a manter, pero temos que ir pechando xa e gustaríame facelo cunha última reflexión por parte de cada un de vos. Falamos moito nestes minutos de como nos gustaría que fose a Compostela do futuro, a 10, 15 anos, non? E quería pechar con vos esta reflexión, esta conversa, que me digades como credes que vai a ser a Compostela dentro de 10, 15 anos. Non a que vos gustaría, que eso xa me quedou claro, senón como credes que vai a ser. Acabaremos cobrando 5 euros por entrar na cidade ou prohibindo comer pizza pola noite, Manuel? No, creo que Compostela de dentro de 10 anos estará máis interconectada, a intermodalidade realmente será unha realidade moito maior. O tren, eu mesmo que veño desta Coruña case todos os días, fago intermodalidade porque collo unha bicicleta pública en Coruña, collo o tren, despois chego aquí teño que camiñar ata a oficina, pero dentro de pouco poderás coller unha bici. Poderá haber varias cousas, non? E sobre todo creo que na parte turística probablemente é expandir, ampliar a zona de concentración turística, porque ahora mismo está concentrada entre a visita cerca Galeras e aí, está todo pechado e probablemente a dispersión, digamos, desa oferta seguramente que combinado con algún tipo de medida de maior control ou un pouco maior de restricción nese sentido, pois vai favorecer pois que a xente que veña a visitar Compostela tamén coñeza o Sar, tamén coñeza o Sarela, tamén coñeza outras áreas e non solamente a Praza do Obradoiro. María José? Bueno, pois eu creo que se está a traballar nunha dirección que penso que é a correcta, é dicir, temos unha senda urbana, un documento xa, non? Como punto de partida, vemos a través destas mesas de que se están traballando en novos proxectos que van encamiñados a donde nos din estos documentos estratégicos que debemos de ir para ter unha cidade, pois o que decíamos, habitable, amigable, non?
con todo o perfil de xente que viva nela. Penso que teño que insistir no de vivir, penso que hai que recuperar a función residencial e de poñela en valor para todos, e penso que Santiago seguirá sendo a cidade que foi sempre, unha cidade donde poda vivir a xente, como decía Natalia, unha cidade que sempre recepcionou peregrins, turistas, eu espero que sexa unha cidade na que nos sintamos a gustos, os que traballamos e vivimos nela. Penso que ten potencial e penso que se fan as cousas que se están comentando nestas mesas, mellorará moito. Natalia. Eu penso que Compostela parte dunha situación moi boa. En realidade foi moi ben planificada. É verdade que agora hai algunhas cuestións que hai que ver como solventar, pero temos unha rede de espazos verdes increíble que non moitas cidades a teñen, temos unhas distancias razonables, temos moitos servizos, temos cultura, temos ganas de facelo ben e penso que o futuro será bo. Concelleiro. É unha pregunta difícil, eu nunca me fixen esa pregunta de como creo que vai ser. Por eso este tipo de foros. Non creo que vai ser, non creo que seña radicalmente diferente de como é agora, porque agora tampouco é radicalmente diferente de como era hai 10 anos. Eu estaba pensando como era hai 10 anos. Similar a como é agora, algúns problemas agraváronse, outros problemas melloraron, pero é similar, non? As cidades galegas en xeral non son cidades que cambien moitísimo, non é como as cidades latinoamericanas que se producen uns cambios trepidantes, non? Aquí non se producen estes cambios, pero producense cambios. E nós queremos que se produzan cambios, lóxicamente. E eu espero que dentro de 10 anos Santiago seña unha cidade similar a de agora, porque efectivamente partimos dunha situación que en xeral é boa, a pesar dos desafíos que temos, pero realmente traballar no ámbito do urbanismo en Santiago de Compostela é unha gozada. É unha cidade que como materia, non, de traballo urbanístico é moi interesante porque o punto de partida é moi positivo, non? Pero eu creo que dentro de 10 anos vai funcionar mellor o tema da mobilidade, vai funcionar mellor o tema da vivenda, entre outras cosas porque hai un consenso xeral de que hai que actuar nese sentido, e vai funcionar mellor o tema do turismo. Eu estou seguro de que imos ser capaces de armonizar mellor a vida das persoas que aquí habitamos coas necesidades ou desexos das persoas que nos visitan. Pois así pechamos esta reflexión. Manuel Rodríguez, director da Fundación RIA, María José Piñeira, profesora de Xeografía Humana da Universidade, Natalia Alvaredo, do Colexio de Arquitectos, e Iago Lestegas, concelleiro de Urbanismo. Moitísimas gracias aos catro por pasar este ratiño de mañá con nos reflexionando sobre como debe ser Santiago nos vindeiros anos. Moitísimas gracias. Gracias. Interesantísima esta mesa de análise, de reflexión, na que fomos poñendo sobre a mesa cal é o modelo de cidade o que aspira Santiago nos vindeiros 10-15 anos. Falábamos ao longo da mañá e quedome con algunhas conclusións interesantes. En canto a mobilidade, o transporte urbano no ano 2025 será diferente como nos moveremos pola cidade, porque haberá un novo servizo de autobuses mellorado, decía o concelleiro de mobilidade. Tamén se está traballando en pôr en marcha ese sistema de préstamo de bicicletas que vai a complementar o servizo que puxo en marcha a Universidade de Santiago. Son dous aspectos que van a modificar a forma na que nos movemos pola nosa cidade. Hai asuntos tamén como a peatonalización de diferentes rúas. Decía o concelleiro que a partir da semana que ven, de dentro de 2 semanas, haberá reunións, contactos cos comerciantes do ensanche para empezar a traballar na peatonalización desas rúas. E moi interesante tamén o que falábamos agora do que vai acontecer nese nodo que vai dende a Senra, Vise a Cerca, ata chegar a San Caetano, que se vai a presentar ese concurso de ideas para buscar propostas que permitan modificar esa zona da cidade, facela máis habitable para os veciños, máis peatonalizada. Será, sen dúbida, moi interesante ver como van desenvolvéndose eses aspectos dos que fomos falando esta mañá. Falamos moito tamén de vivenda, porque, sen dúbida, é un dos principais problemas que ten a nosa cidade nestes momentos. Alquilar un piso, decíamos, os precios están polas nubes. Outro día nos comentaban na cadena SER
que hai neste momento tan só 150 vivendas disponibles para alquiler na cidade. Só 15 delas por debaixo dos 650 euros. Na contorna, nos concellos limítrofes, estamos a falar de que apenas había unha veintena de pisos para poder alquilar. Non hai pisos en alquiler, hai unha incidencia moi importante da vivenda de uso turístico, dos pisos de uso turístico, e a compravenda pois tamén ten uns prezos moi elevados. Sobre vivenda, queremos falar nos 22 minutos para pechar este conversa, este foro de análise e reflexión da cadena SER, co novo director xeral de Vivenda da Xunta de Galicia, Heriberto García. Que tal? Moi bo día. Hola, moi bo día. Moitísimas gracias por estar tamén connosco aquí esta mañá. Durante os últimos anos vostede estivo a cargo do IGUS, do Instituto Galego de Vivenda Solo, agora asume esta Dirección Xeral de Vivenda na Consellería de Nova Creación, na Consellería de Vivenda e Planificación das Infraestructuras. Cales son as prioridades para este Departamento de Nova Creación? A vivenda gana protagonismo dentro das políticas do Goberno galego. Bueno, efectivamente, a vivenda gana protagonismo dentro das políticas do Goberno galego. Creo que o decíades na mesa anterior que efectivamente é un tema en que a finalidade que se pretende obter hai un consenso global de que efectivamente hai que atallar un problema real que existe a nivel nacional, lóxicamente tamén en Galicia. Pódese discutir de cales son as receitas para chegar a esas finalidades, pero efectivamente o que se quixo é visibilizar incluso dentro da propia estrutura da Xunta de Galicia a prioridade que ten ou que van a ter as políticas de vivenda pois en esta legislatura, non? En ese sentido, bueno, simplemente concretar que o que engado son competencias de coordinación en materias urbanísticas, mantendo as responsabilidades en materia de vivenda, non? Efectivamente, creo que os retos que se marcou a Xunta de Galicia é de un xeito claro incrementar o parque público de vivenda. En Galicia, en estos momentos, tradicionalmente, a diferencia do que sucede en outras comunidades autónomas, é a administración autonómica a única que actúa en promoción pública de vivenda. Pretendemos abrir tamén unha reflexión coas administracións locais para que pois tamén participen dun xeito activo na promoción destas vivendas públicas. É claro que existe unha carencia de existencia a estas vivendas e, polo tanto, é necesario unha corresponsabilidade entre todas as administracións. Seguimos mantendo como prioridade básica recuperar o patrimonio construído. Falabades antes tamén na mesa a importancia de que esas vivendas que están desocupadas atraelas ao mercado de alugamento, e aquelas vivendas que están desocupadas pero que non están en condicións de ser habitadas poder adecualas e rehabilitalas para tamén facelas aflorar. E, como non, tamén un reto importante que é colaborar coa administración local con impulsos dentro da propia Xunta de Galicia en favorecer novos desenvolvementos urbanos para orientalos fundamentalmente á promoción de vivenda protexida. Vivenda baleira, hai moita vivenda baleira en Galicia. Que vai a facer ou que ten pensado facer a Xunta de Galicia para que esa vivenda chegue ao mercado? Hai moita vivenda baleira en Galicia. A realidade é que nadie sabe a vivenda baleira que hai en Galicia. E iso, xa empezando por aí, é chamativo, non? Efectivamente, dicir que todos estábamos esperando con certa expectación cales iban a ser os resultados do censo de vivenda do ano 21, publicados pois prácticamente o ano pasado os primeiros resultados, e, bueno, que nos fai dubidar de que efectivamente o sistema e metodoloxía utilizada de unha imaxen clara e un reflexo claro de cales son as vivendas baleiras que hai en Galicia, porque se utilizan datos de consumo que poden distorsionar incluso a realidade destas vivendas. Pero é certo que en Galicia existe vivenda baleira. A Xunta de Galicia levanos traballando en diferentes programas de movilización, o comentabades na mesa anterior, máis de 20 anos traballando en programas de movilización de vivendas baleiras, programas que tuveron éxito durante décadas ou lustros. Efectivamente, nos últimos anos a escasez de vivendas provoca que, lóxicamente, seña difícil facer aflorar esas vivendas ao mercado. Intentámolo en colaboración cos concellos, estámoslo intentando en colaboración cos agentes da propiedade inmobiliaria e administradores de fincas, pero existe unha realidade, non existe oferta de vivenda
no mercado. Non se pode depositar exclusivamente a posibilidade de recuperar o acceso a vivenda demanda as vivendas dos particulares ou atraendo as vivendas dos particulares. Eu creo que, efectivamente, existe un cambio importante na reducción da oferta ou de por que esas vivendas baleiras non afloran ao mercado. Existe dúas situacións. Existe, por un lado, e creo que é importante, os cambios regulatorios que afectan a Lei de Arrendamentos Urbanos dos últimos anos, onde produce, efectivamente, unha inseguridade nos propietarios, non inseguridade pola ocupación, seguridade fundamentalmente orientada á facilidade de recuperación de súa vivenda en caso de incumprimento dos contratos ou facilidade non dificultade de recuperación da vivenda en caso de incumprimento de contratos por os inquilinos e incluso nas propias duracións dos períodos. E iso xenera, perdón, simplemente para aclarar, porque no caso da Comunidade Autónoma de Galicia prácticamente o 95% das vendas están en más de pequenos propietarios que son moi sensibles a calquer cambio normativo. Sí, non, queríalle matizar porque a anterior conselleira con competencias en materia de vivenda falaba de inquiocupas. É dicir, ese tipo de argumentos ao final poden retraer a que a xente poda sacar os seus inmobles ao mercado do alquiler porque o representante público, neste caso a Xunta de Galicia, está poñendo foco nun problema que realmente é minoritario. No, o representante público da Xunta de Galicia o que está plasmando unha realidade regulatoria que o que se está a favorecer coas medidas anteriores, pero plasmadas efectivamente na Lei de Vivenda do ano 23, é que lóxicamente, favorece, sin entrar en números, favorece que se podan producir ese tipo de situacións e que o propietario non teña unha posibilidade de recuperación da súa vivenda e que, polo tanto, eso retrae a oferta. E, polo tanto, esa é unha situación que, ante un mercado moi sensible, afecta, polo tanto, a que se poda facer aflorar esas vivendas. Non estamos a falar que sempre se dixo de que o número era netamente baixo, pero que sí que efectivamente é unha cuestión que afecta a seguridade que poden aportar os propietarios. Por eso, insisto, que a Xunta de Galicia sigue tendo programas en donde se sigue dando garantías aos propietarios de cobro de renda, de asistencia xurídica e de mantemento da súa vivenda para intentar facer aflorar estas vivendas ao mercado. Os prezos para alquilar un piso en cidades como esta, pero noutras, cidades galegas, son elevados, son moi elevados. Ten pensado a Xunta de Galicia poñer en marcha outro tipo de axudas, porque hai axudas que en parte están financiadas con fondos procedentes do Estado que se agotan rapidamente. A Xunta de Galicia ten pensado complementar esas axudas para facilitar o acceso ao alquiler? Eu creo que os programas en materia de vivenda son programas que deben de ser complementarios, lóxicamente. E, polo tanto, cando hai unha serie de medidas implantadas a nivel global no Plan Estatal de Vivenda e que é cofinanciado en un 30% pola Comunidade Autónoma, é dicir, que non é exclusivamente fondos do Goberno do Estado, e, polo tanto, o que debemos de destinar tamén outros recursos a atender outra serie de necesidades que, lóxicamente, outras serie de necesidades que hai que atender tamén con recursos autonómicos. Por lo tanto, estamos a destinar parte dos recursos do Estado con unha aportación xa do 30% por parte da Comunidade Autónoma a axudar as axudas en materia de alugamento. Pero eu creo que a solución, é dicir, eu creo que hai que ir a raíz do problema. A raíz do problema é que, efectivamente, o que existe en este momento no mercado é unha falta de oferta de vivenda en alugamento. E non hai outra forma de solucionalo que motivando o incremento desa oferta, que non pode vir exclusivamente de facer aflorar vivendas que podan vir dos particulares. É unha axuda a maiores, pero hai que facer unha planificación a medio plazo. E por onde pasaría? Por construir máis vivenda de pública? Non solamente pública. É que a vivenda pública ten que estar dirixidas a un colectivo moi específico de persoas que non poden acceder ao mercado de vivenda nin libre ni vivenda protexida. Por tanto, o que hai é que articular todos os mecanismos para porque a dificultade en este momento non afecta solamente ás persoas que teñen unha capacidade económica máis limitada. Calquer persona, incluso con ingresos e tal, ten dificultad clara de acceso. Por lo tanto,
a raíz do problema é que o que hai é que facer ou articular medidas que a medio prazo procuren outra vez facer unha regulación do mercado. A regulación do mercado é por equilibrar, pasa exclusivamente por equilibrar a oferta e a demanda. Por onde pasan esas medidas nas que está traballando seguro xa o seu departamento? Non, as medidas efectivamente pasan por esas tres vías. Facer aflorar a vivenda baleira, rehabilitar e apoiar a rehabilitación, pero a rehabilitación non cubre as expectativas ou a totalidade da oferta e, por tanto, pasa por articular novos desenvolvementos para poñer outra vez no mercado un volumen importante de vivenda que permita cubrir as expectativas de vivenda. É certo que, creo que comentaba o Concelleiro de Santiago na anterior mesa, que efectivamente temos unha proporción de vivendas baleiras que veremos se están ou non en estado de ocuparse e que prácticamente temos prácticamente 2 ocupantes por vivenda, pero é certo, non sei os datos concretos de Santiago, pero en Galicia a composición das unidades familiares, as familias unipersoais superan o 30%, é dicir, estamos cambiando incluso a configuración das unidades familiares e, por lo tanto, se require que existan unhas vivendas de reemplazo que den cobertura á creación de novos fogares. Entón, en ese sentido, creo que hai que plantexarse dun xeito sin rubor, que efectivamente hai que incrementar a oferta de vivenda con novos desenvolvementos. Hai unha nova lei estatal de vivenda, vostede facía referencia antes a ela. Cidades como Santiago ou A Coruña están traballando na solicitude de declaración de zona residencial tensionada. Por que a Xunta de Galicia está pedindo tanta documentación? Sabe que, por exemplo, en Cataluña, o día seguinte prácticamente de entrar en vigor a legislación estatal, se pudo declarar zonas residenciais tensionadas. Por que aquí se está pedindo tanta documentación? Entenden en algunhas destas cidades que o que se está facendo é retrasando a aplicación da lei estatal. A Xunta de Galicia non está pedindo tanta documentación. A Xunta de Galicia está pedindo a mesma documentación que recolle o artículo 18 da lei estatal de vivenda. A única cuestión é que, para aclarar o procedimento, porque a Xunta de Galicia o que dixo dende o primeiro momento é que do oficio non iba a declarar zonas residenciais tensionadas porque considera que non é un instrumento eficaz, xa que o que fai é producir precisamente a retracción da oferta destas vivendas no mercado, o que dixo que aqueles concellos que o quixeran ou consideran que era unha medida aplicar no seu ámbito territorial, que o que tiñan é que aportar a mesma documentación que pide o artículo 18, incluindo exclusivamente unha cuestión previa, que é o mesmo que fai a Xunta de Galicia cando saca calquer programa propio, que é reunir unha mesa sectorial en donde se establezcan ou se propoñan, que non é vinculante o resultado desa mesa sectorial, pero onde se debatan as medidas que se pretenden implantar para revertir a situación. Pero a documentación que se pide, eu non sei se hai algún tipo de confusión, é a mesma que pide literalmente a Lei Estatal de Vivenda. Porque entonces en Cataluña está xa aplicado e aquí non? O sea, a documentación é a mesma? En Cataluña está aplicado porque Cataluña, non sei se somos coñecedores ou non, a reproducción do artículo 18 da Lei Estatal de Vivenda foi unha reproducción prácticamente literal dun artículo que foi declarado inconstitucional dunha lei catalana, que, por lo tanto, era un traballo que previamente xa tiñan feito. E incluso presentaron esa documentación antes de que o Ministerio tuvera habilitado o sistema de índices de referencia. Non hai ningunha comunidade autónoma que haxa dado pasos como os que demos nós, regulando un procedimento, salvo o País Vasco, que fixo un procedimento semellante ao noso, sin incluílo nunha lei, simplemente con un protocolo. E non hai ninguna outra comunidade que houbera regulado dunha forma tan clara. Preguntolle de outra maneira, non está Galicia e outras comunidades seguindo instruccións do Partido Popular para obstaculizar o desenvolvemento desta lei? Non. Creo que a anterior conselleira en materia de vivenda o dixo claro, fixemos unha reunión informativa que demos, convocamos a todos os concellos e dixo perfectamente claro. A Comunidade Autónoma de Galicia ten a súa folla de ruta en materia de vivenda propia e o que estamos dicindo é que en ningún momento a Xunta de Galicia dixo que non iba a declarar zonas tensionadas, si que non nas vai a declarar de oficio. Se un concello presenta toda a documentación, a xustifica e presenta lóxicamente o que pide a Lei de Vivenda, cales son as medidas que se pretenden aplicar para reverter a situación.
porque as zonas tensionadas non se limitan, e así o recolle a lei, a unha limitación de precios. En Santiago veñen de anunciar o impulso dunha empresa municipal de vivenda para fomentar, sobre todo, a rehabilitación. Ese é un bo camiño a seguir? Eu, evidentemente, creo que sí, que unha implicación de administracións locais, é o que me referi ao principio, unha implicación clara das administracións locais e corresponsabilidade en un ámbito onde os concellos teñen moito que decir, teñen unha competencias claras, non somente en materia de vivenda. A materia de vivenda está intimísimamente relacionada, lóxicamente, cos desenvolvementos urbanísticos, que son competencia claramente dos concellos. E, polo tanto, o dar o paso de lóxicamente, mostrar vontade de crear unha empresa municipal, por suposto que é unha noticia moi ben acollida. Non? Que plans ten a Consellería en materia de vivenda en Santiago? Vanse a impulsar novas promocións de vivenda pública? As que xa coñecemos? Sí, vamos, estamos traballando en 3 promocións de vivenda pública con un investimento xa comprometido de máis de 10 millóns de euros e estamos pois buscando tamén a colaboración co propio Concello para seguir a traballar en parcelas de titularidade municipal para tamén impulsar esta construción de vivenda pública. Non? E preocupa o impacto das BUT, das vivendas de uso turístico, o impacto que está a ter, sobre todo, no mercado do alquiler? Sí, é evidente que falabades antes na mesa, que é unha cuestión onde hai que buscar un equilibrio entre as necesidades, lóxicamente, o impacto económico que ten sectorialmente a vivenda turística na propia cidade, na actividade económica da propia cidade, pero tamén hai que reflexionar sobre a incidencia que ten no mercado do alugueiro. Creo que nos pedímolo tamén que na Lei Estatal de Vivenda se marcaron un pouco unhas directrices uniformes para a regulación de un marco xeral a nivel estatal de regulación, un marco regulatorio de vivendas turísticas. Parece que si o Estado pretende reflexionar sobre este tema, dado a incidencia que non solamente en Galicia, con moita máis intensidade en outras cidades, incluso estamos convocados para finales deste mes para analizar este tema co Ministerio, pero eu creo que sí que efectivamente buscando equilibrio entre o impacto económico que supón na actividade económica das cidades lóxicamente a restricción que pode producir nas vivendas no mercado do alugueiro. Estamos rematando. Quería saber que lles pediu Alfonso Rueda cando lles comunicou que creaban a Consellería de Vivenda con María Martínez Allegue á fronte, vostede como director xeral de Vivenda. Cal foi o obxectivo que lles marcou o presidente da Xunta coa creación desta Consellería que non había antes na estrutura do goberno galego e que agora nesta reestructuración sí que ten rango de Consellería? Os deberes que nos puxo son os mesmos deberes que expuxo el públicamente, non? Quero dicir, efectivamente, a vivenda está a constituir un problema non solamente para acceso da mocidade, dos menos de 35, quero dicir, está a constituir unha situación de dificultade prácticamente en todas as cidades, en todos os aspectos sociales, e, polo tanto, hai que traballar dun xeito intenso, que nos pediu, os retos de legislatura, non? Pois, lóxicamente, facer un esforzo en desenvolvemento de vivenda pública, buscar a colaboración e impulso das actuacións coordinadas cos concellos e facer un impulso do desenvolvemento de ámbitos para nova vivenda protexida. O resto das tarefas é, lóxicamente, seguir traballando como viñamos facendo en materia de rehabilitación, que creo que é unha cuestión que a Xunta de Galicia incluso ten unha lei específica, promulgou unha lei específica que pretende facilitar as actuacións en materia de rehabilitación, traballar dun forma máis intensa en ámbitos delimitados coa declaración de áreas resurbe, por tanto é un tema onde xa temos moito camiño andado, seguir traballando tamén, por suposto, en esa línea, pero darlle un trato preferente a unhas situacións de acceso e de falta de oferta clara no mercado e intentar que eso revertilo de algún xeito. Quédame con esa idea, non? De promover a construcción de novas edificacións, de novos pisos, non? De novos edificios que permitan poñer máis vivenda no mercado. Heriberto García, director xeral de Vivenda, moitísimas gracias por estar connosco tamén esta mañá aquí na Cadena SER, pechando este conversa no que a vivenda
tamén tivo un papel protagonista porque, sen dúbida, un dos principais problemas para moitas familias o acceso a unha vivenda en Galicia. Moitísimas gracias. Gracias a vos. Moitas gracias. Pois coas palabras de Heriberto García, do director xeral de Vivenda, imos poñendo fin a esta nova edición de Conversa, na que falamos de mobilidade e do modelo de cidade no que traballa Santiago e o que aspira a chegar Santiago nos vindeiros 10, 15 anos. Sen dúbida, moi interesantes estas reflexións e estaremos atentos na cadena SER a que se vean cumplindo cada un dos obxectivos que se foron marcando esta mañá aquí os diferentes membros do goberno local que foron pasando por este Conversa. Aquí pechamos esta edición e quedamos emprazados a un novo Conversa. Moi bo día.